Hola, hai alguén en casa? Nin máis, estabades aí á espera, porque máis non chego a tempo, Tun que andar un pouco a correr. Que tal, ojo? Moi boa tarde, quen me anda por aí? Xa teño infusión de menta poleo. María Juana, a miña de manzanilla, outra vez. Acabo de botar agora mesmo, aínda está escaldexando, aínda se está facendo na miña manzanilliña, pero de menta tamén me valía, a verdade é que tamén. E, bueno, as demais persoas que estades por aí, que estades a tomar? Contádeme algo. Mentres esperamos así a que veña... Escoitadesme ben, porque probín a silenciar un pouquiño... un me gusta, que guai. Vale. O sea, quer dicir que sí, non? Que me escoitades ben. Porque probín a quitarlle os sonidos ao teléfono para que non entren os ruidos do WhatsApp e eso. Hola desde Lousame. Hola, escoitamos ben? Ahora a ver se cando entra un WhatsApp ou algo deso non fai o temido clink, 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 clink. E se nos aguanta a cobertura. A ver se nos aguanta a cobertura, porque os aquí está un diña, bueno, aguantouse ben. Pola mañán quentou o soliño, ao mediodía nublouse un pouco, pero agora parece que quere volver a salir o sol. Pero, bueno, eu encendín o lume, Vayades a pensar, vedelo ali, non? Está aí encendidiño, porque estáse mellor. Agora que vai a empezar a facer un pouco xa de refresco, estáse mellor. A ver, buenas tardes, pastora, desde Redondela. Moi ben. Que guai, que me poñedes de onde sodes. Que se escoita ben, genial. Escoitamos alto e claro, moi ben, chus. Escoitamos perfecto, dime Daniel. Hola, Daniel, me encantan os teus vídeos, joder. Pois, que guai. Pois estás no sitio perfecto para velos, os meus vídeos, aquí. Eu para que quito as gafas que así non vexo nada. Coita, para estar máis guapa. Desde Nigrán, Lucinda, hola, hola, boas tardes, desde Santiago. Que tal en Santiago? Porque en Santiago sí que sempre chove, Ese xa non é tanto cuento. En Santiago suele chover un mogollón. Hola, Alma. Oxe, sí, te vexo desde Ferrol. Hola, Teresa, pois encantada de terche aquí. Que tal está o tempo por Ferrol? E deme contando un pouco como tendes o tempo por aí. Espero que fixerades os deberes e que trouxerades algunhas preguntas. O vídeo que vos puxen esta semana criou algo de controversia. Mira ti, porque moita xente non me cree que, bueno, sigue entrando xente. Hola, Carlos, desde Vilagarcía, encantada. Daniel, que me dices que... Espera, que me dices de plantar brócoli en la zona do Porriño. Daniel, eu non sei se na túa zona vades a ter neve. Esperades ter neve en xaneiro, por exemplo. Bueno, daqui a xaneiro a mellor o brócoli xa está para coller, pero se non esperas moita neve e o teu terreno non é encharcado desto que se chove 2 días en fancas, pódelo plantar. A ver, pódelo plantar igualmente, o único que vas a perder un pouco o tempo, porque ao mellor non vai arriba, pero plantar, pódese plantar sempre. Entón, a ver, hoxe temos algo de sol con nubes. En donde, Mariluz? Que xa non me acordo de onde eres. Aquí, nublado, dime Brais. Pero claro, aquí nublado é sen neve. De onde é Brais? Vos que pensades, ao mellor son iso fai un pouco, non vexo porque sodes moitos escribindo, a min isto alégrame moitísimo. Marijona, dime, eu quero preguntarche polos crisantemos para facer agora que están en flor para esquejes. Vai a ser o vídeo, penso que vai a ser o vídeo da semana que ven, facer esquejes, e os crisantemos é un deles, porque estamos no tempo axeitado. Xa vos digo, para min o tempo máis axeitado é o otoño ou o inverno, para facer esquejes. Pero, bueno, como eu agora as plantas teño as moi altas, se espero un mes máis ou 2, van a partir, porque o vento vai nas a variar, se a chuvia ven un día de chuvia tal e rompe as plantas. Entón, para min o mellor mes para esquejar e para que prendan os esquejes é agora. E a ver se para esta semana xa fago un vídeo de como esquejar as olorosas todas cantas teño na horta. E os crisantemos van a ser uns deles. Só hai que ter 4 cousas en conta,
Pero, hola, Nuski, bicos de Luci e meus. Hola, Alba, que guai. Pois un biquiño para Luci. Luci, hola, mándame un besito. Un biquiño para Luci. Aquí desde o Jaliñeiro sin jaliñas. O jaliñeiro máis grande de todo Galicia ten o Cris, porque o ten así aberto. É un monte enteiro, teño que ir ali, teño en tareas pendientes ir. Hola Silvia, moi boa tarde, desde a Costa da Morte. Que tal está o tempo aí na Costa da Morte? Bueno, en general nadie me está dicindo que está chovendo moito, así que Inés dime a todos desde os Eiros, salúdaos a todos, así que vos id tamén lendo os chats, porque, claro, hai xente que fala para todo o mundo, que non fala solo para min. Hola Rosa, eu quería saber como secar as barbas do millo para despois facer infusión. Moi ben, Carlos, eso quedoume en tareas pendientes porque ao final o día que apañín o millo non me dou a vida para máis, ás veces fago os traballos e non me dá tempo a coller a cámara co teléfono e poñelo, que me quedou en tareas pendientes, pero explícoche agora, se aínda non colleste do millo, que é raro, Carlos, de onde eres logo? Bueno, a verdad que sorpréndeme bastante que cando vou traballar aí á televisión en órdenes hai moitísimas leiras de millo, co millo aínda algo verde, aquí xa está todo bueno, aquí xa está todo jardado. Eu o que non entendo entendo que poda haber zonas nas que o millo tarde máis en madurar a planta e en secar, non? En estar para recoller. Pero depois como facedes para secalo? Porque aquí pola miña zona, cando apañamos o millo, aínda se pode botar no curral ou podes abrir a caropa no mismo pé de millo e deixalo secar ali unha semana e despois de escaropar e poñelo no curral a secar ou así, que aínda lle dá o sol uns días. Pero non sei como fai esta xente así, se vos digo en órdenes, está o millo aínda para apañar. Bueno, pois ao que íbamos, Carlos, que me preguntou como guardar as barbas de millo. Cando estás, a ver, podías quitar un pouco máis verdes, pero vas como a estropear as espigas porque non están acabadas de facer. Pero se sueles comer, por exemplo, espigas á brasa, que se collen cando aínda ten a caropa toda pechadiña, para que teñan o leitiño os grans de millo e sea rico para comer, esas barbas ellas podes guardar, aínda que estean un pouquiño verdes. Se non, cando apañes o millo, cando xa está o millo para apañar e o apañes, ao abrilo, colles o que é os pelos de dentro, as barbas todas que están en dentro da espiga, porque as que están en fora están secas, vellas, doulle moito sol, se lle dou a humedade, doulle outra vez o sol, non teñen xa propiedades. Entón, tens que aproveitar as de dentro da espiga millor. E así como as quitas, que salen así super fácil, quedan así os peliños colgados, máis ou menos así, deste tamaño, e polos en riba dun papel, ou dun periódico, ou de papel secante, ou de papel de estraza, ou así. Millor en riba dun papel porque é máis fácil de transportar, dixo eu, E poñelas, como son tan tiernas e secan tan rápido, non é necesario poñelas ao sol, porque se lle dá o sol, vanse a tostar, digamos, non? Entón, ao mellor perden tamén as súas propiedades. Son moi delicadas para secar, o sea, con que as deixes en un sitio que non haga humedade, en riba dun papel, e ao mellor con un papeliño tamén por encima, sin poñerlle peso nin nada, para que sequen así ao aire, secan enseguida. Ao mellor en un par de días xa estés secas. E de que están ben secas, telas que guardar en unhas caixas, mellor en cristal non gardes nada, é menos pechado, que hai quen garda as cousas en cristal pechado con un corcho, e se ten un pouquichiño de humedade, e o que gardes, sexa o que sexa, manzanilla ou calquera outra erva que queiras gardar seca, vai che coller moho, e vai a saber mal, vai a cheirar como cando cheiraban os hórreos, cando se abrían despois de todo o inverno, que cheiraban así como a iso, non? A grujullos, e así. Boas tardes de Cantabria. Chegou Xuxa. Bienvenida, Xuxa. Métese no hórreo o millo a secar, pero no hórreo non seca, o sea, o millo primeiro teñe que secar ben o carozo tamén, porque se o apañas, o descaropas e o metes así xa no hórreo, pudre todo. Ou tendes un sistema vos
que é un desconoso, que desconocemos toda a xente de por aquí, non pode ser, hai que deixar secar, e ao sol, unhas cuantas tardes, que non é que dun día para outro tampouco. Unha colega por aquí, Ana Castro, espera, buenas tardes, Nusca, aquí en Lousame métese no Hórreo e aquí está un día de chuvia e aire, un saludo. Xa me di todo no mismo... Moi ben feito, Ana, xa me di todo no mismo mensaje porque depois sabe que non lle vou a volver a ler máis. Aquí en Lousame métese no Hórreo. É imposible que apañedes o millo hoxe que só metades no Hórreo. É que non pudra. Pois se non entendesme que dicir como facedes, porque unhas espigas encima das outras crían barrulo. Barrulo é como o moho ese verde, iso é o barrulo. É pudre. Tens que deixar secar antes de apiñotalas no Hórreo. Entón non sei. Fernando tamén chegou ben tarde, de domingo huerteando e aprendendo. Que bien. Pero Fernando, non chegaches tarde, bueno, eu prometo que hoxe estaremos só unha hora. A non ser que me dixades que queredes estar máis, eu prometo só roubarvos unha hora desta tarde de domingo, que depois hai que ir a mirar, non sei, unha película ou algo así. Manuel tamén por fin chegou. Empeza a festa. En Laracha quenta o sol. En Laracha quenta o sol. Aquí está o día nublado, pero tamén direi que se mantivo sin chover. E pola mañán quentou o soliño. A verdade que se o que quiso ir. Saludos, Fernando. Non soy Fernando. Pois bon, Fernando, eu teño que chamarche Fernando. Nosa campaña apañámolo moi seco e esfollado. Porque o deixades secar moito na leira, dis. Bueno, no Hórreo métese para gardalo, pero xa seco, claro, é o que dixo eu. Normalmente xa se colle seco na leira. Aquí non. Aquí non se colle seco na leira. O sea, porque aquí descarópase. Quítase a caropa, se non seca, se non o abres. Bueno, e que tal de deberes? Fixaste desos deberes? Para ter así algunhas preguntas ou tal. Eu teño aquí 4 cousiñas que vos teño que contar. Que surdiron así esta semana por sitios varios. Foi como que mamas aí que hai unha puntada a lengua. Se non me facedes así ton na faleira a 25 grados. Estás na lareira a 25 grados. Eu aquí non sei a canto estou, pero se che digo que eu tamén encendín o lume e non facía moita falta, Quenta o sol, pero levantouse o vento. Bueno, desde Bilbao, Pili, desde Bilbao. En serio, que guai, como me conta ter xente así de todos os sitios por aquí. Que guai, que maravilla. Vale, soy Guinda, pero podes llamarme como te dé la gana. Pois quítalle iso de Fernando López, porque senón eu penso que eres Fernando. E máis, dentro dun pouco volvesme a preguntar outra cousa e volvo a chamar Fernando. Hai que cambiar o nombre. Nós apañámoslo seco e só metemos cabeceira o mesmo día. E non o esfollades, Silvia, na leira. O sea, non o esfollades e o deixades secar esfollado na leira, nin nada. O sea, o día de apañar o millo, ides á leira, non sei se descaropades na casa ou na leira, abrídelo e xa pa o Hórreo, así, a granel. Desde Ferrol non hai chuvia, ves? Os chícharos botanse agora, sí, os chícharos, Ana, chícharos, non veo o vídeo, Ana, non veo o vídeo desta semana. Chícharos, tirabeques e favóns, xa se poden plantar agora, xa se podía plantar antes e ainda se poden plantar en diciembre, xaneiro e febreiro. Por que? Porque hai sitios nos que vai haber neve, que ainda se espera neve, e ainda que os planten agora, dentro dun mes ao mellor, se hai neve, non van arriba. Entón, os chícharos podenlos plantar sempre e cando non vai haber neve, se non podes esperar un pouquiño máis aínda. É imposible que os repolos e outros produtos non lle ataque a babosa e as caramechas. Claro que é imposible, pero temos solucións. Hola, María Dolores, a todos, a todas, boa tarde, dámonos todos e todas por saludados. Mirade, hai solucións. Eu, a que me funciona, é estar pendente. É estar moi pendente sempre, seguido, porque é como di aquí María Dolores, creo que era. Si, sacamos a cazula. Chamades de cazula. Mira, ti, aquí chamaselle a caropa.
caropa de escaropar, ou folla de esfollar. Se quitamos a folla, esfollamos, se lle quitamos a caropa, descaropamos. Pois, o dos repolos. Mira, xa no verán tamén, pero no inverno é imposible que non haxa babosas e caracoles, porque están no seu, o sea, necesitan humedad para poder vivir, o seu corpo ten que estar sempre húmedo, e o mellor é ou salir polas noites, cando é verán, pero polas noites á 1 da mañá ou 2 da mañá, ou o inverno en calquera momento. Entonces, agora mesmo están de festa, están como a diola. Entonces, eu o que fago é estar moi pendiente, colocar sempre, sempre, agachos para elas, tellas, normalmente, porque como fan así a coviña, é de un sitio agradable para se esconderen. Entón, cando eu vou á horta e levanto as tellas, suelen estar aí. E senón tamén vigilo os repolos. Eu sei máis ou menos como os teño. E se vexo que unha folla de repente está comida, ou notase, hasta incluso se nota se a acabaron de roer, porque non está a folla como curada, cicatrizada, non? Ti, por exemplo, un bicho come un cacho da folla do repolo, non? Oxe, e non ves hasta a semana e non volveu a comer nada máis. Ese furado está como cicatrizado, fai como a nosa piel, cauterízase todo alrededor e sabes que ese furado que xa estuvo como estupero fai uns cuantos días. Esa propia planta se autocurou esa ferida. Pero se vas, notase perfectamente se o acaban de roer, porque está como máis verde claro, está masticado. Entón, se ves que o repolo que está recién masticado, o bicho está aí. E non escapa a correr, porque non é un conexo que sale correndo cando che ve chegar. Está ali. Entón, o mellor é tamén iso. Fíjaste, se está recién roído, busca o que está aí. Pero fijo, normalmente están no envés das follas, sabes? Ti ve o furadinho por aquí, pero normalmente está por aquí. Son fáciles de coller. Nusca, aínda vale a luna para semillar ou xa é tarde? Depende do que queiras semillar. Se queres plantar chícharos, favors ou tirabeques, podes semillar agora. Pero non teño que mirar a luna, que non sei ora moi ben como é, pero eu penso que aínda sigue para baixo, porque a luna chea aínda foi hai unha semana e pico, así que aínda pode semillar. O sea, sementín, aquí se dice sementar, sementarei, pois aquí dice sementar. Eu aínda sementín o miércoles, este miércoles, cando vos fixen o vídeo desta semana, puxen as lechugas, as sementes das lechugas. E aínda esta semana, a ver se me dá tempo tamén, Dios mío, que tantas cousas me comprometo a facer e depois non me vai dar tempo. Están entrando igual os aqueles, me cachis na mar, a ver se non... Vou a quitar este sonido tamén, a ver se así xa... Vos coitadesme igual agora? Ou que tiñe demais? Dicídeme. Pois, se me dá tempo tamén a plantar aínda zanorias. Pero a semana pasada plantín unhas poucas zanorias e máis lechugas. A semana pasada non, fai 3 días agora, o miércoles debeu de ser. A ver, porque hai aquí un mensaje retenido hasta que se revise. Ai, Dios mío. Silvia Arias, retúvoche YouTube o teu mensaje porque poñía falando de babosas e tomouno como un insulto. Chámalle lesmas, Silvia, chámalle lesmas. Vou a darlle a mostrar. Outro moderador xa se fixo cargo do mensaje. Bueno, falando das babosas, comentarche que a túa afillada, a suculenta está moito mellor. É que ti sabes o traballiño que lle costa a unha planta cando está botando un repolo, por exemplo, non? Bota as follas primeiras grandes, e bota ao mellor 4 ou 6, e ten un ulliño ali con tanto traballiño que o ten o pobriño así, aí no medio tal. E se lle entra aí un bichiño deses verdes que son casi indetectables, detéctalos polo furado que está facendo, pero son malos de ver porque son igual que os nervios das follas pola parte de atrás. Hai que levar as gafas para cá. E claro, comelle unha folla desas, e a prove da planta non é capaz de ir arriba, suelen ir ás follas tiernas, as que están dentro do repolo, sabes?
Entón van ás follas tiernas e corta moitísimo a unha planta ir para arriba. En canto lle quitan os bichos, colle, escoitamos ben, perfecto. Pois agora a ver se non entran máis mensajes, e se non agora así xa sei, hai que ir aprendendo. Acabas de chegar, Rula, bueno, chegas a tempo, María Elvira, fainos preguntas que temos aquí. Teño pendiente, dime Manuel, a semente de chiribía. A min tesme que dicir que é chiribía porque por ese nombre non a conoso. Chiribía. Dime outro nombre, ou vos que podedes, que se non eu non sei como salir daqui, mirademe en Google, con que outros nombres se conoce a chiribía, que non sei o que é. Susana, dime, Nus, que estamos preto e parece que nos separa o mundo. Aquí no son tamén se esfolla moi cedo, moi seco, e escolles ese día ou ao seguinte e porreo. Sí, pois iso son. Vos orres que teñen que secar o millo. Mi madre, aguántanos... Aquí... Bueno, pois sí, o son é aquí ao lado, pero xa tamén non no xeito de traballar, sino xa no xeito de falar. Xa falamos diferente tamén, querida Sanita. Sí, a verdade é que sí, se te escucha genial, vale, sigo. Como unha zanahoria blanca. A chiribía. Pero, cómese como unha zanahoria ou é como se fose unha especie de cousa picante, como se fora, que agora non me sale, como o ginger ou así, o jengibre. É algo así? Ou é un tipo de zanahoria? Se non, mira, o mellor é mirar pola parte de atrás do sobre, sempre nos vai a indicar, le vin o sobre que tiña eu aí para baixo, pero pola parte de atrás dos sobres que compredes, sempre, todos, calquera especie de clase de cousas que compredes en semilla, pola parte de atrás traivos un esquema que vos di cando se sementa, recomendado, cando se sementa, cando se planta, cando se recolle, cando se... E guiadevos un pouco por eso. E depois tampouco non é que lle fagades moito caso, como eu quero dicir. Tamén... Home, a ver, non me collades, por exemplo, unha semente de unha lechuga que só se planta na primavera e no verán, e a plantedes no inverno. Porque nacer ao mellor vai vos a nacer. Pero é unha planta delicada, con unha folla moi delicada, e non aguanta a humedade. Ou ollo pudre ou así. Entón, mirade sempre o sobre pola parte de atrás, que vos vai axudar moitísimo indicándovos en que meses se pode plantar esa cousa que queredes plantar. Carlos, graciñas, Nusca, polos consellos de como secar as barbas de millo. E despois de que están secas, Carlos, porque secan enseguida, eso que non as gardes en cristal tapado, telas que guardar en un sitio aireado. Mira. Vou vos enseñar que eu teño estas caixiñas que as fai uns chavales de aquí, uns artesáns, que se chama Red Galicia, e estas chamanse caixas Orrio. Bueno, pois unha cousa así parecida, estas son apilables, podo quitar a tapa de arriba, bueno, aquí teño as miñas sementes lá dos tomates e iso, porque esta caixa airea moi ben. Calquera cousa que meta aquí non está estanca. Entonces levantas esta caixa e a seguinte caixa, pois mirade, teño aí manzanilla da miña. Entonces, en tipos de caixas destas que podan airear genial, porque teñen moitos buratiños por todos os lados, está moi guai, porque aquí non che van a coller mo, van a seguir secando. Eu teño así encima do fogón, que non é que lle faga moi ben o calor, pero naquela esquina non lle chega moito o calor. Ala. Aquí estamos, a ver. Chiribía é moi parecido á zanahoria, pero non me acordo do nombre. Xa non lo aclarou tamén Manuel, creo que era, o que me preguntou. Cando se transplantan as verduras, tamén hai que mirar as lunas. No, si as tes, pero ti sementástelas, ou sea, telas sementadas, porque non é o mismo que as teñas que arrincar dun cacho da horta túa que as compres, sabes? Eu miro sempre, a luna miro sempre, pero, por exemplo, mira, hai un tipo de repolo que é moi rápido, non? Entón,
que é o bacalán, que temos por aquí, que fai como un olliño redondo, así, aloncado, e dá moi rápido a verdura. Pero tamén, así como a dá rápido, o repolo, digo, o seu repoliño non é que se arre moito, que ten moita folla de verdura aberta. E, logo, grela, como non o quites, grela de contado. Pero xa é ele así, pero se aínda encima o plantas, o transplantas, o tes nun semilleiro, está aí quietiño. E outras plantas, cando a luna vai de forza, aínda non ten as raíces agarradas, non? Por moito cuidado que teñamos a quitar unha planta de aquí para trasplantala para aquí, ao quitala facémoslle daño, porque as raíces máis gordas que vedes son as raíces de agarrar a planta, pero realmente as raíces que fan alimento para a planta, polas que a planta se alimenta, son unhas raíces moi débiles, moi delicadiñas, moi delgadiñas, con moitísimas ramificacións. Se arrancamos daqui a planta e vemos que ten unha boa raíz, sí, claro que a ten, pero normalmente se é a raíz principal é para se agarrar, non se alimenta con ela. É a raíz que vai a facela firme á terra. E a trasplantamos, imaginádevos, cando a luna vai de forza, ao mellor as poucas raíces que ten, cheganlle para seguir vivindo, claro, pero como a luna ao mellor está tirando por ela, o que fai é estirar máis da conta. E ao mellor grelache antes de tempo. Entonces, se a trasplantamos cando a luna vai costa abaixo, o sea, cando xa foi luna chea e empeza a ir costa abaixo, dalle tempo á planta, sin que haga influencias de tirar a luna por ela, dalle tempo á planta a volver a botar as raíces que a alimentan. Por iso é mellor trasplantar, depende do que, eu faloche de cousas que non queiras que grelen. Ti que é o que non queres que grele? Non queres que che grele unha lechuga, para que che aguante de que é a lechuga grande, queres que che aguante ali na terra un mes ou dous, hasta que queiras collelo ou así, non? Porque se che grela de contado, quedas enseguida sin o produto, non? Estírase para arriba. Entonces, millor é mirarte sempre á luna. Por exemplo, chícharos. Non nos importa que o chícharo, se había de botar folliña, vamos a ver, plantástelo, por exemplo, cando era luna chea, en vez de botar as folliñas tan xuntas, vai a botar máis pau, aquí 2 follas, máis pau, aquí 2 follas, pero iso dá igual, porque o chícharo dalle tempo de sobra a enraizar ben, e non temos problemas de que grele, o que vai a ser é como un pouco máis largo, ao mellor, pero non importa na súa produción. Cando o chícharo bote flores e empece a botar vainas, xa lle pasaron como 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 lunas ou 16, así que non ten problema. Unha lechuga sí, claro, porque unha lechuga pasa por ela 4 lunas, 4 fases da luna, en un par de lunas tes que plantar máis lechugas, ou antes, incluso, se plantas poucas. Creo que me liei. Chiribía recuerda a zanahoria que se hace el caldo de verano con calabacín, está buenísima en estofados de carne. Pero sabe a zanahoria? Porque é a miña duda. Sabe máis a zanahoria ou sabe... Porque eu teño na cabeza unha especie de zanahoria blanca, que non é zanahoria, que é como moi ancha arriba e fai como un pirulí así para baixo, estreitiña. Non é como unha zanahoria ancha de arriba a baixo. A que eu teño na cabeza fai como un cono así, estreitiña, xa de contado, e ten un pouco como de picante. Por iso pregunto se se parece ao ginger, ao jengibre. Malena, repito, ya sabes el nombre de las manzanas autóctonas? Ai, pois non, me caches... É máis, olvidouseme, Malena. Vou a coller nota, para que non se me olvide. Tareas pendientes para o seguinte directo, ou para dicírvolo tal. Nombre da masán. Nombre da masán esta de inverno. É a ver se o encontro, porque é un tipo de masán, para os que non sepades, que teño, que cumprín un día así, vindo de non sei donde, alá, e o masanceiro, hasta o tiña o home abarbado, nin siquiera era destes que veñen nos cacharriños, non, el tiño abarbado, cando mo vendeu, imaginadevos que a masán se chama Cleopatra, que non se chama, pero bueno,
Cleopatra. Este é a Cleopatra daqui de toda a vida, este é a auténtica gallega do inverno, porque tal, eu, ai, pois se é unha raza auténtica xa a levo. Ai, que boa decisión, porque a Masán é unha pasada, unha pasada. É que conste que o ano pasado creo que foi, no verán, por primeira vez na miña vida, por primeira vez, vin na miña horta cochinilla algodonosa. Era nesa masanceira. Curiña, pero non lle debín de curar ben, ou igual a ten un pouco como debaixo da piel ou algo así, e volveulle a salir. E cando me din conta, a cochinilla estaba lle chupando toda a alegría á masanceira. E entonces a consecuencia de tela que estar curando, este ano debenlle quedar agora, non sei, media dúcia de masáns. O sea que é unha senseira que aguanta das masáns todo diciembre hasta xaneiro. Riquísima, crujiente, chea de agua, dura, dura a comer. Non é destas que son fofas como a Golden ou así, non, dura, dura, riquísima. Estaría pendente, só teño anotado. A ver, o jengibre lograse aquí? Sí, sí que se logra. O que pasa é que moita xente planta como se fose un tubérculo normal e non se pode plantar. O jengibre, bueno, a ver, hai algunhas ramas, non, de jengibre, que son raíces, son as raíces da cana. Ti compras unha raíz e nunca vai a botar gomo, porque hai quen lle bota produtos, polvos, para que non gomen. Entonces, esas non che van a nacer, porque se teñen o produto para que non gomen, xa non van a gomar nunca na vida, fajas o que lle fajas. Pero si un día na tienda, no supermercado, na frutería ou donde sea que compres o ginger, ves que bota como se fora un corno, un corniño verde, bueno, verde amarillento, así, que empeza a botar como un corniño, que non é o jengibre liso, bueno, liso xa sabedes que non é, non? Que é como se fora non sei como dicir, unha tripa coirenta. Bueno, pero se vedes que bota uns corniños, está gomando. E o ginger, bueno, agora no inverno non o plantedes, porque é unha planta que quere humedad, moita humedad, pero o vento, en canto empece a salir a cana, se lle dá este vento, mórrevos. Entón, o ginger, o que hai que facer é pousalo. Posiblemente collades a raíz, que vos dixo, non? Que é así, mal feita. E botou aquí un corniño, aquí outro corniño, e aquí outro corniño. Botou os cornos por todos os lados. Ti colles así, e donde máis corniños teña, pola para arriba. Pousada, simplemente pousada. Home, pouses nunha terra que sea dura como que estea así. Ti cavas a terra, móvelo un pouquiño, botas un pouquiño de fertilizante que teñas ou así, e pousala, acomodas a raíz aí nese lado. Bueno, delimita un pouquiño o sitio para que te acordes que aí tes o ginger, e simplemente deixala así, porque é a maneira de plantala. Se a plantas e enterras totalmente, non che nas. Ou pode che nascer, pero pudre a raíz e non lle dá tempo a botar a cana para arriba. E o que fai é moi simple, pousa a raíz, os corniños eses que vos digo empezan a botar como se foran unhas canas, parecido a unha cana, moi parecido a unha cana, é la mar de bonito tamén, para baixo en raíza, e o que fai é despois arar esa raíz que é o ginger, que é o que comemos, o jengibre, que é o que comemos, empeza como a medrar para os lados e vaise como expandindo, e así é como se planta. Pero iso é mellor si na primavera, non esquiña que Joapiña se che ve na tele un pouco estresante. Joapiña na tele aquí non logo. A ver, aquí non, porque aquí non me maquillan. E máis as cámaras de televisión son millores que esta cámara frontal, que eu estou co teléfono. E o teléfono, as cámaras frontales non teñen moita calidad. A verdad que este me vexo eu cativa. Pero... E por que é estresante na tele, lo? A ver, eu sei por que é estresante. A min estrésame porque é un programa en directo. Ao ser un programa en directo, os colaboradores, presentadores, e, bueno, ali hai un equipazo que flipas, entre cámaras, os estudantes, os outros, ali hai un equipazo tremendo. E traballan genial, porque o estrés non o ves, pero hai no, o sea, mastícase. A min, o sea, sempre me tratan así, pero
xurden cousas. O sea, os que están dirigindo o programa son os que teñen que acelerar se ven que a xente, para que non se lle durma, para que non se lle vaia do programa, para que non... Eu sei que moitas veces fanme preguntas e non as deixan contestar, pero tampouco non é culpa deles, porque ás veces sí, ás veces sí, pero faise estresante porque é un programa en directo. Se fora gravado, ao mellor non era tanto, pero iso tamén é o que mola, é o que dá a vidilla, non? Iso é como facer teatro en directo ou gravar un audiovisual, non? Que sempre podes ir, corten, repetimos, toma 76, sabes? Ou cousas así. Iso é en directo. E como vai, sale así. Por iso a mellor se che fai un pouco estresante, porque me fan preguntas e non me deixan falar, pero penso que teño aquí uns directos. Aquí podesme facer as preguntas que si as leo, que se é outra, que non escapase ao meu deseo de poder contestarvos a todas. Pero xa sabedes que eu son moi faladeira, e contestando unha pregunta, ao mellor xa me boto 5 minutos, pero neses 5 minutos hubo 80 preguntas aquí. Ai, Beatriz, dime así, como Raquel, pregunto como trataches a cochinilla. A cochinilla algodonosa tratina con xabón potásico, pero empecín unha os tallos que estaban máis afectados porque é increíble. Menos mal que a teño localizada ali, porque a cochinilla algodonosa é un problemón dos gordos, porque é malísima de erradicar, malísima. Bueno, vou-vos explicar máis ou menos o que é, pois que non sepades o que é. É como unha especie de pulgón, é moi parecido a un pulgón, de feito, penso que será como un pulgón, que está todo xunto, localízase, depende, por exemplo, nas suculentas ou así, que teñen, a xente que o ten un problema grandísimo, porque acaba con elas, debaixo das follas, ou entre as follas, pero no masanseiro teño como nos cortes, donde lle din os cortes das podas ou así, aí gustei moitísimo, debelle ser blandiño, e xúntanse aí, é como unha especie de pulgón, pero recuberto de unha especie de algodón. Por iso se chama cochinilla algodonosa, porque parece algodón. A ver, ti tocas ese algodón, é como o algodón que fan nas festas que che envolven no pau, non sabes, que che fan o algodón este blanco, que lle tocas e desaparece o algodón. Bueno, pois é unha cousa así. Ti tocaslle e desfaz ben a cochinilla. Non se debe facer, porque senón o que estás xiscando, caendo ao chan e tal, hai que ter cuidado. Entón, como acabín con ela? Que non sei se acabín con ela, só mirarei agora na primavera. Pero os cachiños que estaban moi afectados, sabes, por exemplo, esta punta, e todo isto era cochinilla algodonosa, que facía era unha bolsa debaixo, tixeira de podar e polo san. A cochinilla estaba aquí, eu cortaba por aquí, tan, a bolsa, para queimar, porque non podes andar con pestes deste tipo pola horta adiante, que moitos pulgóns. Agora falamos dos pulgóns e máis das formigas, a ver se me acordo. Moitos pulgóns teñen alas, non é que estean no árbol porque as formigas os levaron, iso é un mito, o sea, as formigas van a donde están os pulgóns, non é que as formigas anden co pulgón ao lombo para pousalo ali. Os pulgóns teñen vida propia e son comunidades de bichos que viven nos tallos máis tiernos das plantas ou dos árboles ou do que sexa, normalmente, bueno, se é masanseiros, perales e cousas así, nos brotes novos, sempre, e nos cítricos e en todo, é que o pulgón está por todo. Pero moitas especies de pulgón, cando son adultos, teñen alas, como unha mariquita, como unha mosca. Ao mellor non teñen ese vuelo tan lixeiro, pero poden voar e poden cambiar de rame, de árbole, do que sexa. Entón, o da cochinilla tal, cortar e a bolsa. O máis grave, quitalo de raíz. E despois, empecín a botar o xabón potásico. Queiminos, pero dali a non sei cantos días, ou unha semana ou dúas, ou o que fora, volveuse a reproducir. E o que fixen foi, non sei, quintiplicar, xa nin calculín, collín o xabón potásico e en vez de regirme pola tabla que para usalo, por exemplo, para outras plantas que son máis delicadas, dixo, mira, ao masanseiro non lle vou facer mal ningún, porque ademais ainda estaba cas pullas, nin siquiera botara flores. Non lle vou facer mal ningún. Entón o que fixen foi diluir bastante xabón potásico, como a fago eu, que eu sabedes que o xabón potásico
desfago a pastilla en agua para tela despois todo o ano ali na horta nunha botella. É moito máis fácil de usar porque senón cos sabón tens que estar a desfacer, esperar a que enfríe a agua, tal. E como o fago eu, xa solo é diluílo. Diluín xabón, pero con ganas de botarlle sabón, solo para que me anduvera o flis-flis, que se me atascaba aínda encima. E acabín con ela así, pero bueno, xa vos direi se acabín con ela porque na primavera ao mellor volve a rebrotar a puñetera cochinilla. As mazáns en Galicia aquí poñémoslle nombres seguns San Benito, según San Bonito, de Santa Mariña, de tal cual, por iso en cada sitio chamámoslle distinto. Xa, pero hai algúns tipos de mazán que, que son moi característicos. Eu si che dixo repinaldo, que repinaldo non o hai en todo o mundo. Repinaldeiras, antes todo o mundo tiña repinaldeiro na casa, e rescindía todo o curral. E agora para atopar un repinaldo bo, deses que dan olor, cuidado. Todo o mundo sabe o que é. Podenlle chamar en outro sitio de outro xeito? Pois non o sei. Pero o nombre típico polo que o conoce todo o mundo é como, non sei, como isto do repinaldo, non é? Ao mellor, aquí ao repinaldo chamámoslle mazán de olor. Pois vai, pero sabes que é repinaldo, non? Eu xa sei que en cada sitio temos mil nombres, e que ese é a cousa bonita que temos co idioma que temos, que daqui ao son, como me dicía fai un pouco Susana, daqui ao son cambia moitísimo. Cambia a maneira de comer, cambia a maneira de falar, cambia a maneira de chamarlle ás cousas, cambia a maneira de traballar, cambia todo. Daqui a aí que non é nada, que son nada, un tiro de pedra, 20 kilómetros ou así, e a menos, incluso, porque aquí no mesmo concello, en Ribeira, aquí ao lado falan distinto, en Corrubedo falan distinto que en Artes falan distinto que en Agiño do Puerto falan distinto que en Agiño de Bes. Temos un falar e un deje, unha maneira de chamarlle as cousas que nos fai moi particulares. Hola, Nusca, buenas tardes, que contenta estón de estar aquí. Ana Pasantes, que estón. De onde eres, Ana? Porque aquí non se usa a N de final, pero soname moi ben. É como quen usa a N para dicir, eu, por exemplo, digo, estálle ben. E non? Aquí ao lado hai moita xente que di estañe ben, con N. E gustame moitísimo esa palabra, é nada de adotar. Porque me gustan as palabras que acaban así en N, que lle cambian o sonido e lle poñen estañe ben. E Ana tamén di que contenta estón de estar aquí. Estón. De onde eres? Hola, eres de Ribeira? Sí, claro. Eu son de Ribeira. Eu estuve en Boiro, pasei por Ribeira, moi bonito todo. E estou segura, como te chamas? Alicia Pérez. Estou segura que non vistes as cousas chulas que temos, porque cando se vai ao sitio, ves moitas máis cousas e lle preguntas aos paisanos, á xente dali que vive ali, que si te guías polas guías turísticas, valga a redundancia, porque son sitios que sempre están cheos de xente, que non hai onde aparcar, que están saturados. E seguro que hai ao lado sitios bonitísimos para ver. O sea, que estou segura que de Ribeira vistes o que, claro, o que che enseñaron as guías ou que che foron dicindo, pero temos currunchiños chulísimos. Hola, Nusca, son Monse de Ourense, encantada de oírte. Pois, eu teño aquí unha mosca, é unha protagonista, venme quitar o protagonismo tamén, de Ourense. E que tal en Ourense? Ourense xa vos dixen que me gusta moito, bueno, a mí gustame toda a nosa terra, parte do estranxeiro tamén me gusta moito. Pero Ourense teñolle un cariño moi especial porque tendes as termas. Eu disfruto moitísimo nas termas, gústame moitísimo ir ás termas. Teño un nispereiro, cando empeza a criar a froita ponse negra, e se nin medra, sabes que podo facer? Pero chegar a un diagnóstico solo por eso, non sei. Cando chego o tempo, mándame unha foto.
por Facebook ou por Messenger ou por así, porque ponse negro. É como o das masáns, ti agora colles unha masá no inverno e ten como unhas manchas que lle pasas o estropajo e sálelle. E moita xente pensa que son manchas do tempo do inverno, da chuvia, do vento, que se quedou pegada e así. E non, realmente é un hongo que vai a comer a melaza que produciron os pulgóns. Pero é que é un ciclo moi grande. Os pulgóns están aí na primavera, poden estar ao largo de todo o verán, e este hongo que se alimenta do que caja os pulgóns e apareceche despois no inverno na fruta. E distía, teño as masáns todas negras, e ao mellor non é negro, é esas manchiñas que salen. Quero che dicir que é imposible diagnosticar algo porque me dixes que se poñen negros e que non medran. Pois non sei. E as follas están ben, por exemplo, as follas do níspero son grandes, brillantes, bonitas e verde oscuro, sanas, só é na fruta. Ai, a ver, temos termas, pero agora están anegadas. Bueno, muller, pero porque choveu o mundo de orde a agua, pero xa se desanegarán. Eu xa antes de irse procurarei mirar, porque claro, non é un pasiño, son unhas horas, que creo que me leva casi 3 horas chegar. Pero eu xa mirarei cando non estean anegadas para ir. É normal que estean, é lo que se vai a facer, son posas, e ao lado do río, imagínate. Que tal todo por aquí? Espero que todo ben. Todo ben, María Esther, ti trouxetes café? Eu ainda non lle digo un trago, porque xusto fervín a miña aguña antes de... Cando me din conta xa eran as 5. Colleu, apura, se había aquí 8 personas esperándome así á porta. Sí. Magda, boas, desde Soaserra, no concello de Cabanas. Chego tarde, non chegas tarde, quen che dixo que chegas tarde? Chegas a tempo, ti trouxeches os deberes feitos, porque o resto do mundo xa me fixes preguntas e xa respondín todas. Non sei onde é a túa terra, nin sei onde é Soaserra. É un nombre bonito, é agradable de pronunciar, Soaserra, pero non sei por onde queda, nin sei por onde queda Cabanas. Ola, Nusca, desde San Clodio, Lugo, estou preparando os cogordos, choupins, me cago no mundo, pois non sei que son cogordos, nin choupins, a min dame que explicar a alguén que é iso, porque se eso imos hasta aí, así está rico, imos a Lugo. Se hai que ir. Explícanos que é iso dos choupins. Aquí temos chimpins. Sí, pero... Eu teño 2 nísperos. Eu salen ben. É o do outro negros. Que un saleche ben é o do outro negros. Pero negro... Negro unha mancha de podredumbre? Ou negro que sale manchado e hai no que limpar antes de comelo? Ou negro que queda necrosado, como cando os tomates teñen o mal da peseta que lle chaman, que se necrosa, negro, non ten dúda ninguna. É que non sei como é ese negro, é que diagnosticar algo así é terrible, é imposible. A ver, yo me acuerdo de cuando era, dinos Matilde, era pequeña, e en mi casa había repinaldos, e eran riquísimos, e ahora están extinguidos. Non conozco a nadie que los tenga. Mirade, a ver, algún hai, pero hai que acudir a casas de xente que, non sei, é moi difícil encontralos. Pero eu sei dunha persona que os ten aquí cerca de min, na Bisbarra, un día paseando, chegou o cheiro antes de ver o frutal. O sea, que dixo, aquí cheira a repinaldos, Dios mío, onde está? Cheguei a petar á porta a muller, porque, claro, era deses repinaldos, que ademais era dos que son así grandiños, rojos, que os abres sangre por dentro, cheos de agua, riquis, me faz así, porque o primeiro repinaldo que comes é como se comeras un cacho dun limón, porque che agría bastante. Depois, segundo, non sei, entre o mellor, depois xa van indo. Pero petiña á porta a muller, dixenlle que se por favor me daba unhas pujas para insertar. O que pasa é que ainda non mirín, teño que mirar en que frutal o vou insertar, porque non todos os masanseiros se poden insertar en calquera outro masanseiro. Tes que ter en conta sempre o ciclo de produción de cada masán. Ti non podes insertar, por exemplo, unha masán
que empezas a dar algo na primavera e que dá no verán, non lle podes insertar unha masán do inverno, tipo Gran Smith ou así, non podes insertar unha Golden nunha Gran Smith, porque non vai a ser o mesmo ciclo de produción, vaise a atrasar. O sea, cando unha estea dando, a outra non vai producir, non lle produce os azúcares ben, e non é o mesmo. Cada pau ten que ser insertado polo menos cas mesmas características de produción, de temporada, polo menos. Nusca, Cabanas é en La Coruña, creo. Pois estamos igual, María Esther, porque eu tamén creo, pero por aquí ha de ser. Pois yo estoy por el monte en Coristanco, buscando setas. Está cerca de Cabana en Bergantiños. Bueno, ahora fago unha idea, joder, en Bergantiños. Nusca, es, digamos, entre Carballo e Fisterra, vale. Vale, a grandes rasgos. Ahora se me situí máis ou menos, o sea, desde aquí, atravesando así, cara arriba. Agora só teño máis ou menos aquel lado. Magda dimo, o noso concello está pegado ao de Pontedeume. Vale, tamén o da Capela, vale. Hola, Antonia, recién chegada tamén Antonia. Bueno, eu teño unhas cuantas notas que fun collendo esta semana, vou tamén a aclarar algunha. Preguntoume unha chavala e pareceume super curioso, o sea, dixo, esta vou na anotar, para lle dicir. É que falando dos coleiros, porque estamos no mes de plantar os coleiros, bueno, xa debía de ser plantados a finales de outubro, bueno, agora durante o mes de novembro pódense plantar coleiros. A ver, pódense plantar cando queiras, pero cando mellor lle vai a ir, porque teñen que enraizar no frío, con chuvia, entonces están ben para seren plantados agora este mes. Pero a chavala preguntoume, que non me acordo como se chame, non apuntín o nome, moi mal feito, preguntoume que antes, diría ela, antes os coleiros duraban moito máis e agora hai nos que plantar todos os anos. E ten toda a razón, porque antes non había que plantalos todos os anos, porque os coleiros ao mellor, a ver, algún sempre grelaba, sempre, pero ao mellor botábache o tallo dos coleiros, botábache 2 anos ou 3, antes de que empezaran a botar o grelo. Eu teño a solución. Mira, a ver, para a xente que vende os coleiros, é máis productivo que che duren só un ano, porque senón po ano xa non chos venden. Entón, venden os que saben que van a grelar, que boa verdura van a ser calquera, pero, claro, se che grelan po ano, volves a comprar. Entón, ti deixalos estar, non? Ti plantas agora os coleiros, e deixalos estar, vas a ter verdura durante todo o ano, pero, cando empece a chegar o otoño do ano que ven, non arranques todos para plantalos novos, non? Quero dicir, deixa estar o tallo, e os que che vayan grelando, bueno, eu fago eso, os que me van grelando, quitolle a cabeza co greliño, e iso como, porque para min os senos de verdura de coleiro, para min é do máis rico, bueno, xa me gusta a verdura de col, pero os senos son os greliños logo, non? E o que fago é arrancarlle a cabeza e deixar aínda o coleiro, porque volve a botar senos arredor, volve a botar greliños e volvos a comer outra vez, o sea, para que deixalos en produción bastante. Pero os que non vos grelen, deixadeos estar. Eu, por exemplo, mira, tiña un coleiro, que bonitísimo, ademais, daba unha verdura, porque isto é raro, sabes, poliníxanse entre eles e saleu un cruxe así como medio rareiro, non? É polo de enseñar un día que me acorde. Bueno, ten que estar en algúns vídeos meus, ten que estar por aí, porque botou na horta sin grelar, eu non sei, pero eu penso que 3 anos, polo menos. Tuveñes a que xa no segundo ano empezarlle a espichar paus ao lado, poñerlle, amarralo, porque claro, despois chega a ser tan largo, este debía ter o doble de min, o sea, 4 metros e pico de largo, para collerlle verduras Dios meu querido, xa pasaba por riba dos frutales, e o coleiro seguía. Este ano greloume, o sea, este verán, ese coleiro grelou, e tratino con todo cariño, o grelo. E cando as sementes estuveron para apañar, baixín o grelo, cortino, que era xa como un cañoto con leña, porque como tive que encender a motoserra para cortar o dichoso cañoto, que non era capaz. É un cañotazo así gordísimo.
jardín de sementes. En setembro ou así, ou en outubro, non sei, sementinas. Entonces, eu un tallo dos que plantín agora en noviembre de coles, un dos tallos son coleiros desa col que me botou 3 anos sin grelar, dando verdura, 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 verdura. O sea, cansouse de dar un fartín de comer nela. E ten como os tallos e os nervios un pouco como a violeta. A folla é un pouquiño risada, non é como unha cale que é bonitísima, así que parece que é o pelo dunha persona afroamericana, non? Así toda risadiña, non. Un pouquiño ondulada nada máis. É moi productiva. Entón, un dos meus tallos son fillos dese coleiro. Se queredes... A ver, algún ao mellor sale porque ao lado plantínlle coles que tuven que comprar medio cento, cumprín máis de coleiros, e plantino ao lado. Algúnha vais a polinizar, vanse a cruzar e non vai a salir o que eu quixera. Pero dame igual, o sea, a maioría dos coleiros, fillos dese coleiro que tardou 3 anos en grelar, van a botar 3 anos ali, e senón al tempo. É unha maneira de facerse con elas, é esa. E agora os coleiros tamén se lle pudre o centro e non duran nada. Se lle pudre o centro... A ver, aí hai un problema, Maribel? E casi apostaría que é moito arriesgar, se vos digo, que facer un diagnóstico así, cuidado, é difícil. Pero o centro das verduras non ten por que pudrir, Pode estar hueco, iso sí, porque un coleiro cando vai sendo vello o que fai é abrirse, pero un coleiro, un repolo, unha coliflor, un brécol, calquera cousa, empésase a huecar e fai como un hueco furado no medio, iso sí, pero que ese hueco estea podre, aí hai outro problema. E apostaría por dúas cousas, porque se me acaba de ocurrir outro posible problema. Un problema, que lle botedes arjeiro sin madurar. Que diste, antes botábase toda a vida o arjeiro sacado da corte, botábase a horta. Antes era antes. Antes non había tantas pestes. Antes non había este clima. Antes ti botabas o arjeiro na horta e había 0 grados de temperatura. Nós aquí aínda non baixamos dos 15 grados nin de día nin de noite. As temperaturas aumentan, o tempo cambia e todo cambia. E as pestes que temos de insectos, de fungos, de virus, de bacterias e de todo, iso todo cambia. O sea, que o que sabíamos agora non vale tanto. O sea, sí que vale, que todo o que sabes só sabías, pero sempre hai que melloralo. O sea, todo o que se sabe está como incompleto, é imparcial, porque agora temos que aprender outras cousas novas para poder seguir tendo as mesmas producións. Mira, miña nai dicía que antes plantábanse patacas tamén para os animales, o sea, plantábanse patacas para a xente máis para os animales, pero non había que sulfatalas. Eso de sulfatar as patacas é dantonte, quero dicir, dantonte non, pero os que temos unha edad, diredes vos, Dios mío, que esta rapaza é unha rapaza, non son tan rapaza, pero antes as patatas non había que sulfatalas para que foran arriba, e tiñan unha produción que flipas. Botabas un saco de patatas e colleras 80 sacos de patacas. E habíalles que coser para as vacas, habíalles que facer galdrumadas para lle botar aos animales todos, aos porcos e a todo, porque non sabías que facer con tanta pataca. E agora prova de ti que plantes unha pataca sin sulfatala cada 7 días, ou cada... porque logo che colle pestes. Bueno, pois, iso aplicado tamén ao arjeiro. O arjeiro antes, cando se botaba as leiras, a maioría da xente deixaba o ferver, tiñalle que pasar a luna por riba. O sea, que botaban o arjeiro en montes e deixaban que fervera, tiña que coller unha luna chea. E ese arjeiro fermentaba, fervía, botaba fume. Cando o ibas a xiscar pola horta, ca horquilla, parecía que estabas xiscando o bajaxo da pota cando quitabas o bajaxo da pota de facer a caña, porque aquelo fumejaba como se tuvera lume. Bueno, de feito, chega case a 100 grados. E iso matáballe todos os patógenos, ou a maioría dos patógenos e dos bichos que había xa no arjeiro. Iso unha. E outra que as vacas, os animales e todo que facían o arjeiro antes, mi mãe iba a dicir que estaban moito máis sans.
ao mellor dabanlle unha vacuna, ou acordádevos, non sei se vos acordaredes, cando eu era pequena, viñan uns vacunadores, ou sea, non sei como se chamaban, porque é que non eran nin veterinarios, non sei nin se serían, eran como practicantes que lle poñían inyeccións aos cans. E viñan polas aldeas, era tal día, en tal sitio, e todo o mundo iba co seu can para vacunalo ali. Era gratis, quero dicir, vacunabancho ali. E se chegaba ao can, xa estaba san. E agora os cans parece que teñen un montón pois, como a todo. E o dos coleiros, que era o que íbamos, madre, onde se me foi a tarteira de mío, menuda volta fun a dar a todos os sitios. Os coleiros poden pudrir unha, porque lle botas o arjeiro verde, e ten patógenos, e ten larvas de bichos, máis ben de especies de cucarachas, de moitísimas especies de cucarachas diferentes, que cando están larvando, cando son larvas, chámase gallinita ciega, galiña seja, que son como uns bichos blancos, enroscados, con forma de rosquilla, son blanco-grisáceos, entre blanco e gris, teñen as patas na cabeza, e teñen, creo que son 6, ou sea, 3 pares de patas, na cabeciña, e a cabeza sempre están así enrollados e teñen como dentes aquí. Eses comen que flip, eso acaba con calquera cousa que plantes, porque lle come as raíces a todo, non lle fai ascos a nada, sabes? Despois hai outras pestes, pero bueno, esa é unha das que podemos estar sementando na terra sin querer se botamos arjeiro sin madurar. Esa é unha. E outra que as verduras, ou sea, calquera tipo de repolo, crucíferas, repolo, brécol, coliflor, romanesco, coles, cales, calquera tipo desa verdura, haise que fijar, cando a compredes, compradella a quen queirades, que eu aquí non me meto de tal. Eu teño as comprado de chupete, desas que son de Petit Suisse, tamén valen ben, ou tamén as teño comprado ás mulleres que sementan nas súas casas e que depois che venden o manoxo, non? Que che venden normalmente medio cento, como mínimo, ou 1 cento, non? Pero, cando as compredes, fijádevos, porque, a ver, eu prefiero as da casa, as que sementa a xente na súa casa. Pero tendesvos que fijar moi ben nas raíces e nos tallos. Imaginádevos, non? Cando queirades, son moi boas, que son da casa, son tierniñas, son noviñas e tal. A ver, xa non me meto en que vos ficedes en que sean novas, porque para iso hai que ter como a vista acostumbrada, sabes? Eu distingo perfectamente se unha cola ou un repolo é novo ou leva máis meses na terra que a min, sabes? Que non vai a chegar a ser repolo nunca na vida, porque ten o tronco como máis leñoso e tal, e ao mellor xa leva 8 meses no sementeiro, sabes? A xente quer vender e vende, pero ao mellor diste non me saliron os repolos, non che saliron porque xa eran moi vellos, cando os plantaste xa non tiñan salud, xa non iba a ser repolo nunca. Pero bueno, xa non me meto neso, pero vos o que vos tendes que fijar é no tallo, todo aquí está a verdura, o que sexa, non? A cabeza do repolo ou a cabeza da col ou do que sexa. Fijádevos no tallo que non teña verrugas. Son unha especie de, como de bultiños de verrugas, que se lle preguntades á señora ou señor que os está vendendo, que é iso? Vai che dicir, iso non é nada, iso ten toda a verdura. Toda a que está enferma, sí, pero a verdura san non pode ter iso. Porque esas verrugiñas que están nos tallos e incluso nas raíces, por pequeniños que sean, pode ser a verruga do tamaño dunha lenteja. É o que vos dixo, pois nós que irades. A ver, nós que irades, en fin, se tendes máis en que escoller, tendes xente para mirar. Pero esas verrugiñas que teñen así pegadas ao tallo son un bicho. O sea, é unha larva dun bicho e o que fai o cañoto da verdura é o que facería tamén o noso corpo, protegerse ante un agente extraño. O noso corpo que fai? Ti imagínate que clavas aquí unha espiña, unha pedra ou calquera cousa que se che mete debaixo da piel e non lle faz caso. O corpo ten dúas opcións, dúas. Unha, manda aquí agentes e fai infección, para botalo para fora que a infección, para que te deas conta, doiche e tal, e quítalo que a infección.
E a segunda é, se non lle molesta ao corpo, o objeto extraño, se non lle molesta, o que fai é encapsulalo. Colle o objeto, o que sexa, eu teño clavado isto aquí, e se ao corpo non lle molesta, o corpo vai no a encapsular. Vai a formar como unhas fibras de piel ou do que sexa, según onde estea, o objeto, para que non lle moleste na súa actividade cotiá, e deixo aí. E ti o que formas é un quiste que non fai nada, pero podelo ter aí de por vida, sin quitalo, sin problemas. Pois a verdura fai o mismo. Hai unha mosca que pon aí a súa larva, pon as súas larvas polo cañoto, a carón da piel. E a larva vai crecendo e vai se alimentando da salvia, o sea, vai pejadiña como se fora unha avena da verdura, e vai alimentándose da salvia, como se fora un biberón. Cando lle hora de comer, come. E esa larva vai crecendo. De feito, se non me credes, vos podedes coller unha verdura e quitadeslle a verruga cun cuchillo así e mirades por dentro. E sabedes a larva dentro da cápsula. Canto máis grande sea a cápsula, máis grande é a larviña que hai en dentro. Pero xa vos digo que aínda que a cápsula, non? A verruga, sexa do tamaño dunha lenteja, en dentro xa hai un gusaniño visible, a ojos vista. Quitades e mirádelo. Entón, esa verdura tampouco non vai a chegar a ser un bo repolo, nin unha boa verdura, nin unha boa nada. Porque eses bichos o que van é a máis. E poden chegar a crecer hasta seren así, deste tamaño as verrugas, unhas encima das outras. E o que fan é, poden facer dúas cousas, ou afogar a planta, e non bota nin raíces, e ti vela sempre así, leva 3 meses así, e non bota nin unha sola folla. É mellor que a arranques con coidado para quitar toda a peste que teña e que a queimes, ou que non a botes á composteira porque estarás sementando algo indeseable. Entón, eso, cando compredes algún tipo de verdura ou así que son da casa, que son geniales, a verdad que eu compro moitas veces, pero fijadevos polo menos nese detalle, que non teña verrugiñas, e non descuitades. Quero dicir, o que está a vender tamén ten que vender, pero se ten verrugas, mellor non as levedes para a horta, porque está desementando mal, o mal. Eso das verduras non mo esperaba. Eu se podo, quítolles con cuidado. Cris, dime Cristian, eu se podo, quítolles con cuidado. Eu tamén, porque ao mellor, se os comprín e non me din de conta, e vexo que os teñen, joder, ao mellor tenme pasado en algunhas coliflores e ten o olliño así pequeno, non? Ainda demasiado pequeno que xa se podía comer, porque unha coliflor podela comer tan pronto como é así. O que pasa que é un destrajo porque xa sabedes que a coliflor vai a medrar máis. Pero para poder mantelas, cando me din conta, a coliflor xa era así como unha mandarina grande. Joder, ten as verrugas. E o que fixen é iso, co cuchillo, como di Cris Xian, co cuchillo quitáballas, bueno, non deixedes a verruga ali, senón o bicho pode volver po repolo, quitáballas con coidado e arrimáballe a terriña ás cicatrices. Si, teño logrado, pero si é algo que medre de contado. Porque, claro, a coliflor ao mellor 15 días máis xa tuvo unhas coliflores boas para coller, pero se o repolo está recién plantado e lle vedes verrugas non lle dá tempo, non lle dá tempo, ainda que lles quitedes, porque sempre se lle fai daño ao cañoto, retrasas o crecimento, casi é mellor arrancalas e ir a comprar outras, se non queda sin tal. Non se esperaba isto das verrugas nas verduras. Pois sí. Pois agora xa está, xa vos aprendín a cousa nova que vos tiña que aprender, agora xa podedes ir para a casa. Miña nai, na miña casa sempre saen moitas veces con esas verrugas, e miña nai sempre di que ten a potra. Si, aquí tamén se chama a potra, pero bueno, son dúas cousas diferentes, porque o que é a potra é moi parecida á verruga esta, pero o que fai a potra é na raíz, fai como un engrosamento, é como máis agresivo, é unha verruga como máis fea, máis grande. Lo que se aprende con esta mujer. Yo non sabía iso, ves? Pois agora xa sabes. Que máis? Eu iso non o sabía, canto aprendo. Joe, que tanto vos aprendín hoxe.
a próxima vez estarei atento, Manuel, pois xa sabes, a próxima vez que vais comprar verdura, míralle que non teña costras, potras, que non teña potras. Outra cousa, o dos coleiros, listo, xa vos lo expliquín. Dixíame, bueno, é que isto é moi común, que mo di bastante xente. Bueno, hai xente que o di con educación e hai outra xente que te o di como interpoñéndose no teu camiño para explicarche como tens que facer as cousas, porque senón non vas a salir adiante. Pero bueno, dixan como o dixan, quería explicar que non son capaz, non hai motivos, non teño tempo. É o de que teño que subtitular os meus vídeos de YouTube para chegar a máis xente. Quen me dera, de verdad, que en vez de 9.000 fósemos agora 90.000, porque se fora así, eu dedicaríame exclusivamente ao canal de YouTube. Bueno, mas era a televisión porque me gusta moito, a facer algún traballo tamén de actriz porque tamén me gusta, pero dedicaríalle moitísimas horas e días enteiros ao canal de YouTube. Entonces aí poñería vídeos e vídeos e vídeos e vídeos e vídeos e vídeos, se fóramos 90.000, pero non é o caso. Eu non teño tampouco tanta presa en que seades tantos tan de contado, tan rápido. Non, quero dicir, o meu interés non é chegar a tanta xente, porque estou vendo, e vos estádelo vendo, porque aquí hai moitísima xente que non é castelán falante, o sea, que non é gallego, que non fala gallego, que non é neofalante tampouco, o sea, que non é que empezara a falar gallego hai pouco. Hai xente aquí que na súa vida falou gallego, pero entende, mal que ben, vaime entendendo. Está igualmente no canal. O sea, que a xente que queira de verdade estar, ten que estar. Porque eu non vou falar en castellano nunca na vida. Iso para empezar. Iso non o vou facer. Pero o de subtitular os vídeos, é que agora me explican que o subtitulan automáticamente e tal. Probino unha vez. Bueno, unha vez non, probino varias veces. Non dixo que se faz un vídeo en castellano, esa aplicación sea capaz de traducilo ben en inglés, ou que se o faz se o faz en un inglés perfecto, que sea capaz de traducilo ao castellano. Non digo que non, pero puxen un vídeo en gallego, ademais como falo eu, porque se ainda falase o galego normativizado, o mellor ainda o traduxía, pero tal como falo eu, non é capaz de traduxilo. Traduxe cada atrocidade e cousas sin sentido, pon frases que dixo a mi, non ten nada que ver co que dixen eu, Dios mío. Entón, os subtítulos sí que os fai. Nun instante, ademais, ti daslle a subtitular este vídeo en castellano, fai chin, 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 pim, pum, pim, acabou nun instante. Pero mi madre, despois, para corregir todo iso, cuidado. Se xa de outra, desta maneira, sin subtítulos, me leva un día e medio, 2 días, facervos un vídeo, corregirlle ainda sin os subtítulos sería outro día máis. Non teño tempo nin, mas eu teño que seguir traballando en outras cousas. Non podo botar toda a semana solo facéndovos un vídeo, porque non me cunde, non me pagan tanto os que poñen as propagandas para que vexades as propagandas. É así. Hai que falar como un se exprese mellor, que é así. A ver, que me dis das orugas peludas que están nas plantas de lechuga? Orugas peludas na planta de lechuga. Iso tamén o teño que ver, porque orugas peludas na planta de lechuga eu non teño, nin tuve nunca. O sea, eu nas lechugas teño problema de 2 tipos de orugas sobre todo. Unha que é verde fosforito, verde clariña, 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 que é case como unha folla de lechuga das que son lechugas verdes, dese color, que hai que estar moi atenta porque empezan sendo moi pequeniños e delgadiños e confúndense moi ben cos nervios da parte de atrás da folla. Despois, cando medran, poden chegar a medir como 2,5 centímetros ou así, que se papan a lechuga inteira. E despois teño outro tipo de gusano que é oscuro, que é máis ben, encontrase máis nos repolos, sabes? Que é moi común a súa caca, deixa un rastro de merda inconfundible, porque son unhas bolitas verde oscura apiñatadas por toda a lechuga. O sea, se ves esas boliñas de caca
verde oscura, verde oscuro negro, porque cajan, é moi característico a súa maneira de cagar. Conocemos moito das pestes que temos pola merda que deixan. Tendesvos que acostumbrar a mirar, joder, que merda máis rara hai aquí, deixame mirar, e cando ves o bicho, relaciona, di, pois é este, sabes? Pero iso é a base de poñerse a mirar e de observar. Ese outro bicho, negro, tamén pode papar unha lechuga en un día, mas ese anda rápido, que ese vai así e cabalga como un cabalo. Pero orugas peludas non me sei o que me dis. Entón, se pudeses facerme chegar unha foto a través de Messenger, Facebook ou Instagram ou así. María Esther, eso no, porque sabe Dios lo que traduce, no hai quen lo entienda. Por eso non o fago. A ver, dixeronme, iso era antes, agora que a inteligencia artificial só a fan mellor. Só a fan mellor cando lle metan todas as variantes de gallego que temos. Porque a inteligencia artificial tamén hai que axeitar e hai que acostumbrar e poñerlle oído. Meteríanlle o gallego, eu non digo que non, pero meteríanlle o normativo. Hasta agora eu que eu sepa non é capaz tampouco de xifrar todo. Entón, descartado. O dos subtítulos, de momento, descartado. É como marróns ou negras as orugas. Como marróns ou negras na lechuga. De onde eres? Dime de onde eres, porque non sei. Galego love. Eu tamén amo o meu idioma, a miña terra, a miña xente. Amo todo iso. Outra cousa que xurdeu tamén así esta semana, porque puxen un vídeo de que plantar, e mira que fixen fincapé en que non todo o mundo pode plantar a intemperie, como planto eu, non todas as hortas, porque non en todos os sitios se espera un inverno atemperado, calmado, que non se... A ver, aquí tamén veñen días de temporal. Pode botar chovendo ao mellor 15 días, como botou agora, e cando escampaba, seguía froballando, o sea, non escampaba de todo. E tamén hai días de temporal que cando chega isto é un lobo, e rómpeme cousas na horta, e así. Pero aquí, desde logo, o que nunca vai haber é neve. Non hai, nunca. Eu nos anos que teño non acordo neve. Entón, fixen fincapé no vídeo en que non todo o mundo podería plantar. Pero o vídeo está feito pensando en que o que vos estaba dicindo, para os que esperades neve, podedelo facer en xaneiro. Ou cando vexades que vai a ser a última helada. Bueno, pois aínda así, claro, que hai xente que non ve o vídeo todo porque non ten tempo ou non ten a paciencia de velo enteiro. Claro, dime, como vas a plantar lechugas no exterior? Ti tes invernadero. Ti, pa facer o vídeo, si, sacaslle, pero despois ti eso tápalo, non? Eu non tapo nada. Xuro-vos que eu non tapo nada. O sea, o que tapo agora cando fago o plantón e cando fago os esquejes pa semana, si que os vou a cubrir. Pero o plantón tamén, porque é que senón non vai arriba. O plantón hai no que facer a finales de diciembre ou en xaneiro, e se o pos á intemperie non vai arriba. Iso sí que hai que tapar. Pero eu planto lechugas e as que van arriba. E non me medran tanto como as do verán. Home, claro que non medran. E ainda incluso, vouche dicir, é máis, estas que teño hasta me dá pena cortalas, e o que fago é comer as follas. Eu vou á horta, ademais teño varias clases, devo ter como 4 ou 5 clases diferentes de lechuga, e mentres non teñan aspecto de querer grelar, que de momento non o teñen, o que fago é pon unha ensalada, e vou coller as follas de fora. Collo follas, deixo a lechuga estar e vou comendo follas. Ni siquiera corto a lechuga. Eu non teño invernadero, non tapo nada, non teño intención ninguna de facer algo que non vos vai a enseñar no vídeo, quero dicir, nin vou comprar á Plaza puerros para enterralos na miña horta e despois dixirvos que son meus, porque eu non planto na horta para facervos o vídeo para vos,
fago o vídeo de paso que planto para min. O sea, eu non planto para ter consecuencias para facer vídeos. Iso para min o dos vídeos é secundario. Eu planto na miña horta para ter comida, porque me gusta ter comida que planto eu. Direi que, non sei, un 90 ou 90 e pico por cento do que como é da miña horta. Teño que comprar plátanos, teño que comprar naranxas e teño gana delas fora de temporada porque o meu naranxeiro é o que é. Cando teño naranxas, si, febreiro, marzo, abril, maio e junio teño naranxas, pero depois teño gana delas tamén as compro. Quero dicir, eu compro cousas tamén, pero procuro ter na horta todo canto poda para non ter que comprar de fora. Pero non planto. Vou plantar isto para depois poder enseñar no vídeo. Eu non fago eso, o sea, planto, xa que eu teño, enseñolle como fago eu. Pero, bueno, todo isto ven porque había xente que criticaba que non se podía plantar como iba a plantar agora, que ven o inverno, na máis que era para facer o vídeo. Iso é ao revés. O sea, de paso que planto, enseño-volo como fago eu. Que máis? A ver, deixame ler por aquí a xente, senón... Dime, María Vázquez. Hola, Nusca, unha curiosidade. Lo que cultivas é para tu consumo e que haces con el excedente? Fala galego, que entendemos perfectamente. Gallego vou a falar sempre, gracias, María. O que cultivo é todo solo, exclusivamente para min, para consumir eu. Non vendo nada, ás veces sí que regalo así algo, pero é raro porque o meu lema, que é o que máis me gusta, é plantar un pouco de todo e un moito de nada. O único que planto moitísimo, que non como, que non chego a comer, son as rabixas, os grelos. Porque cando tes a leira, despois de arrancar as patatas, o millo ou que plantaras, non? No verán, en agosto, cando lle das a fresada á terra, cando a preparas, é mellor tela ocupada con rabixas que con nada, porque con nada van che nascer malas ervas, e as rabixas aínda evitan que che nasan outro tipo de ervas. A parte de paso, comes, pero non chegas a comer todo o que plantas, porque ademais costa o mismo plantar un tallo de medio metro de rabixas que 2 ferrados. Leva o mismo, porque xiscas así a semente, home, si, en vez dun euro gastas 3 euros, pero bueno, que hasta a neviña das rabixas é barata. E sementes, non tens que facer nada, non hai que cavar, non hai que aguar, non hai que sechar, non hai que arrendar, non tens que facer nada. Seméntalas e cando teñes gana delas vas buscalas á horta. E se non se chas van buscar os veciños, que aquí tamén hai quen vai. E non os excedentes, non? Que me preguntaba, xa non me acordo o nome, que rabia me dá. María Vázquez preguntábame que fago cos excedentes. Non suelo ter excedentes, non suelo, pero, por exemplo, este ano pimentos tuve unha fartura, pimentos de todo tipo, porque plantín como varios tipos, e pimentos tuve unha fartura. Non son amiga de congelar nada, porque non me gusta o sabor que teñen, e aparte eu sempre como fresco, o que teña na horta. Ás veces paso gana de comer unha cousa, pero é porque non é a temporada dela na miña horta. Pois, se teño gana dela tamén compro, non é a pensar. Pero normalmente como o que teño na horta nese momento. O sea, adapto a miña dieta á produción da miña horta. Por exemplo, os pimentos que foron excedentes, este ano sí que foron, pois mira, aproveitinos, fixen unha pouca de mermelada, e o que fixen foi picalos para facer sarajalladas despois para as comidas, e así, e jardino congelado, pero que conste que a min non me gusta jardar cousas no congelador. Perden sabor, perden propiedades, perden vitaminas, perden textura, entón, pois, eu prefiero comer, adaptar a miña dieta ao que teño na horta, nese momento. É así. Entón, non suelo ter excedentes porque xa non suelo plantar demais. Non planto máis do que vai a comer. Planto, a ver, por exemplo, 6 coliflores.
e planto 6 coliflores. Vanme chegar a 6 á vez. Ao mellor non me dá tempo a comelas, pero é que non quero plantar 4, me cago na mosca. Está a pasar así por diante do objetivo. Fan de protagonismo ten. Vame a quitar todo o protagonismo a min. Pois, claro, se plantas solo 4, ao mellor non che van arriba e quedas sin elas. Entonces, pero eu excedentes como dicir, que hai tú vende non sei que, non. E se eu teño como, aproveito e como. Se teño uns repolazos grandísimos, pois aproveito, non solo en verdura. Busco outras alternativas para poder comer como variado, pero co ingrediente repolo, non? Ou, por exemplo, agora, nestes meses que veñen así agora, noviembre, diciembre, xaneiro e hasta febreiro, intento comer moitísima calabaza. En moitas recetas botei calabaza, pois para comela, porque é a comida que teño neste momento, é a que quero comer porque é fresquiña. Non hai como comer o que tes no momento na despensa. E a miña despensa é a miña horta. Entón, pois eso, adecuo a miña dieta para poder comer fresco todo o ano. Hola, Nuska, que bien, la primera vez que te descubro. E hai un directo. En serio? A ver, temos de que dar a Rosy unha bienvenida. Rosy Couso, joder, encantada de terche aquí en directo. Non vais a pensar que son moi experta eu en facer directos, porque creo que é o cuarto que fago, así, bueno, diránche un millor ao millor as persoas que me siguen, pero debo ter 4, non sabía. Nin sabía que se podía, que eu sabía facer directos, que non sei, cometo moitos errores, pero estamos aquí para aprender todo o mundo de todo o mundo. A palabras necias, oídos sordos. Siempre. Bebé, que enfriá. Benvida, Rosy, gracias, María, damos aí a bienvenida. Rosy, non te olvides de suscribirte ao canal de YouTube, porque é totalmente gratis. Isto sorprendelle moitísimo a moita xente. Eu entendo tamén, que se non sabes, claro, distía lo, para que quer que me suscriba lo? Porque me cobran a min para lle dar cartos a ela, non. Non é así. Quen me paga a min, moi pouquiño de momento, pero quen me paga a min, son os que meten as propagandas no medio dos vídeos, sabes? Entón, vos non tendes que pagar nada. É suscribirse ao canal para ver os meus vídeos, para seguir os meus consellos, e cantos máis seamos, claro, para min é moito mellor. Non, dime Manuel, iso chámase comer coa tempada da horta. Non se pode comer xudías ou fresas en diciembre. Discrepo, Manuel? As miñas fresas siguen dando fresas. Direiche que non son tan ricas como as fresas que collo en agosto ou en setembro. Pero eu en outubro, noviembre, diciembre, xaneiro e febreiro, hasta que trasplanto as fresas, sígueme dando fresas. Son fresas grandes. Que pasa? Que faltanlle horas de sol, como é unha fruta, fanlle falta horas de sol para madurar. Para madurar non, porque maduras póñense. Pero fanlle falta horas de sol para que o efecto da fotosíntesis faga que os azúcares se fijen e queden fijados na fruta, para que sepa a fruta, porque se non sabranos todo como igual. Eu casi me sabe igual unha fresa que un cacho de repolo. Pero fresas teño, Pero sí. Hola, ya me suscribí, bien! E soy de La Coruña, pois moi benvida, Rosy. Gracias, teñe que falar por aí moi ben de min a xente na Coruña, que teño pouca xente da Coruña suscrita ao meu canal. Os encontrei dúas crías que parecían erizos. Creín que eran que parecían erizos. Creí que eran lesmas. Que pena, non lle quiten foto. 2 erizos que pensastes que eran lesmas. Erizos, o sea, ourizo cacho, o que se chama en gallego ourizo cacho, os que teñen na espalda pinchos. Non sei. A ver, que pena que non haga foto. Bueno, aquí non hai xeadas gordas, que sorte. Aquí non hai xeadas gordas, di Manuel. Eu xa sei que é unha suerte. E vos teredes outra cousa no clima maravillosa que non temos aquí. Iso dá por sentado porque cada clima vai tendo na súa vegetación cousas que non hai en outros lados. Pero eu sei que teño moitísima suerte de que aquí non faga neve. Pero iso trae consigo outras consecuencias. Porque
o frío á terra faille falta. Iso témolo claro, non? Porque para que volva como a reactivarse para a primavera. E iso a neve consígueo. Dis ti, non podo plantar cousas xa, pero esa terra vai a estar máis san en canto a pestes, me refiero de hongos, virus, tipo de lesmas que son capaces de invernar debaixo da terra. Se non hai un frío que as mate, na primavera están na súa salsa. Entón, o clima este tan atemperado que temos aquí tamén é malo por culpa de que o inverno, o frío do inverno, que non apenas hai frío no inverno, porque se che digo, estamos a 15 grados fora, ou a 16, día e noite, A ver, ao mellor algún día sí que chegamos a 8 ou 9 grados, pero é raro que ao largo do inverno cheguemos a 1 grado ou a 2, Iso, a ver, sí que hai, pero son ao mellor 2 ou 3 días. Non é que botemos un mes con esa temperatura, nin de coña. Vamos, no, que va. Mira, mi madre sempre me decía, ide aprendendo que non vou a vivir sempre. É que razón ti, home, claro que sí. Eu tampouco vos vou durar sempre, así que ide aprendendo e tomando notas de todo, Tampouco vou durar sempre. Ou imaginadvos que o canal que non vai avante ou así, tamén o teño que deixar, porque traballar así por amor ao arte, home, un par de anos sí, pero máis, sabes? Entón, eu tampouco vos vou durar sempre, avisovos. E las heladas non funcionan como la nieve? Heladas de hielo, dis. A ver, as heladas é neve con moita humedad. O sea, a neve é chuvia con baixas temperaturas, que se congela en folerpas. E o hielo é cando volve outra vez a haber humedad, pero é todo o mismo. O que pasa é que aquí non hai heladas tampouco. Aquí, onde eu vivo, iso de salir afora e ver un charco de agua que botou de noite e coller unha capa de hielo, iso aquí non existe. Con dicirvos eso xa vos digo todo. Aquí non hai heladas. Pode haber, mi má, xa vos digo, pode haber un día, ao mellor en todo o inverno, que faga un cristaliño de nada a agua que hai fora, pero non hai heladas, non hai. Cantas horas lle dedicas á horta? Depende das horas que teña. A ver, para min a horta é unha das miñas pasións, pero non é a principal. Eu, por exemplo, cando traballaba en teatro, a miña dedicación era casi exclusiva ao teatro, a ir a traballar, a ir a facer os bolos, a estudiar, e a horta iba cando podía. Por exemplo, agora, que sei, se teño que facer algún mural e teño que ir facer un mural, non vou á horta tampouco, en uns días, e cando chego ao mellor, pois teño cousas en malas condicións, pero todas as horas que teño, digamos, libres e as que son forzadas porque digo eu teño que ir á horta porque teño que plantar isto ou arrancar aquelo, pois bastantes horas, é que non che sei dicir cantas. A ver, ao mellor en toda a semana só vou 2 veces, 2 horas, pero ao mellor hai semanas que vou 6 horas seguidas, cada día. E ás veces, moitísimas veces no verán, en vez de ir para a playa, voume para a horta, non nas horas medias do sol, pero eu as mañás na horta para min é, non sei, gústame moito pasar horas ali. Eres un pozo de sabiduría. Bueno, tampouco, Miña nai traballa, túa nai traballa na túa horta. Bueno, traballar, digamos que non. Unha persona que traballa ten un salario. Miña nai ven á horta porque é unha muller de terra, porque é unha muller que viveu toda a vida traballando, porque se curteu no traballo, e porque para ela a salud dela está no traballo. Unha persona maior dedicar ao que se dedicara, por exemplo, un mariñeiro ou tamén o que sexa, non? En canto lle quitan ese traballo, aínda que só sea ir unha horiña ao mar, ir unha horiña á horta,
se lle quitan, é como un enterro en vida, porque lle quitan a súa holgura, a súa pasión, o seu... Miña nai ten que ir á horta, ten que ir a cavar ou ten que ir... Cuidado, que miña nai está feito un roble, me cajo na mosca, está feito un roble e cavando jáname, porque eu ás veces para cavarme, depois para levantarme tengo que fazer así, ai mi madre, e doi-me o riñón. Ela é capaz de botar todo o día cavando, e non levanto, diche sempre di, eu non sei onde teño o riñón, a mí na miña vida me doeu, non sei onde o teño, e dio sempre, e dio de verdade. Nunca na súa vida lle doeu o riñón. E quero eu que se hubo persoas neste mundo que traballasen, miña nai foi unha delas, e siguió sendo. Siguió sendo, porque miña nai dígoche que vai para a horta, e miña nai é capaz de traballar sin comer, aínda que se leva lá ás 9 da mañán, danos ás 6 da tarde, e mamá, aínda non comemos. E bueno, é que presa tes? Collei unha masán, mete unha masán na boca ou así, diches, ela non lle acorda comer, co ben que está na horta, co que lle gusta. Así que... me cago na mosca, pero non ves? Vou ter que coller o chisme de matar, vou coller así o aquele. Ti vives nun paraíso. Bueno, eu considero que vivo nunha terra moi bonita, nunha terra que ten moitísimos recursos, nunha terra que, para min, estamos na gloria. Eu xa non son moito de mirar telediarios, pero cando vexo telediarios, as desgracias que hai polo mundo, que se desbordan os ríos, que neste sitio un terremoto, que no outro... Dixo eu, mima, pero que aquí non sei se haberá no mundo un sitio mellor, Dios mío, que esta terra nosa que temos aquí. Nus, que estaría bueno que hicieras un vídeo con tu madre. Rosy, hago muchísimos vídeos con mi madre, pero, claro, mi madre non vive conmigo, ella vive sola. Entón, claro, para facer un directo, un día, a ver se a invito a comer, ven pa aquí e facemos o directo. Pero teríamoslo que facer antes das 5 da tarde, porque senón ela se iba a sospechar. E ao mellor se dixo, a ver, mamá, fala aí ca xente e tal. Ala, sale de aí, festa, sale de aí. Vou a falar aí ca xente. Logo, hai xente. Ainda vos ides a rir un cacho, que se son capaz un día a traelo ao directo. Pero, bueno, fago os vídeos cortos. Cando a miña nai está facendo calquera cousa na horta, ou estamos de compras ou que sea, me di unha cousa que me parece curiosa e digna de que quede constancia gravada para sempre en algún sitio, dígolle, joder, repite aí para a xente, porque me gusta tamén que quede. Porque miña nai ten... Ela dixe que non se acorda de nada, a mí non me acorda, a mí non me dixes que eu non me acordo, pero sí que se acorda. O que pasa é que ao mellor non no momento, pero de repente estás falando de unha cousa e acórdalle unha cantija, ou un dito, ou un conto, que sabe cada historia que flipas, E tamén me gustaría moito que volas contar a ela, porque eu seinas. As historias que conta a miña nai son dignas de ir facer monólogos por todo España adiante. E ao mellor algún día fago, pero gustaríame que volas contar a ela tamén. Verei como fago para facer como un dúo, non con ela todo o tempo, porque ás veces solta tacos e cousas así. Teño que editar o vídeo. Pero... a ver como fago para que vos conte algunha historia destas verídicas que lle pasaron a ela, sabes? Depois ti podela creer ou non, pero verídicas destas que pasaban antes, da Santa Compaña, de espíritus malos, de espíritus que acompañaban á xente, estas cousas que antes se creían tan a ciencia xerta. Mola moito. Las historias de las madres, que lindas. Gústame oíla. A ver, vamos por aquí. Eu, por a mañán, estive plantando as fabas lobas. Sabes cales son? Supoño que serán os fabóns, os que aquí chámanse fabóns, fabiolas, fabas lobas, fabas habas tempranas, fabas verdes... Bueno, ten moitísimos nombres. Unha vez fixen un vídeo e recopelín así todos os nombres que me pudo dicir a xente, xuntín dos fabóns, eu penso, non sei se non teño esta libreta,
xuntindo os favóns, eu penso que máis de 60 nombres diferentes da nosa Galicia. Fijádevos si temos variedade fermosa na nosa terra. Me caches na mar? Pois non teño, pero bueno, máis de 60 nombres para describir os favóns. Imaginadesvos, o sea, que grandísimo é o idioma que temos. Bueno, cos favóns pasa con moitísimas cousas, que para descifrar unha cousa en Galicia hai 1000 nombres maravillosos, todos. Os tacos son parte de nós, xa, pero igual me pechan a cuenta, igual me bloquean. Gústame escoitar a túa mamá, a min tamén me gusta moito. Juan Luís, hola Alma, que me dices del triunvirato? A ver, deixame volver a ler. Triunvirato. Lo conoces? Gran plato de cucharo gaditano. Triunvirato. No, é que non escoitei nunca. Estaba pensando, bueno, como che colla, estaba pensando, Juan Luís, si aquí ao mellor lle chamamos de outra maneira diferente. Así que se alguén sabe como se chama en gallego o triunvirato, recoño pa mosca, pois que mo diga. No, creo que non o conozco, gaditano, pois non. A ver, eu chamolle favocas, tamén, moi ben. Voto pola Santa Compaña, sonche as mellores historias. Bueno, preparadevos para pasar medo, porque escoitar a miña nai dá así como un pouco de repelús, sabes? Porque cho conta, pasoulle a ela, todo o que me conta pasoulle a ela. Moverense as sábanas e de levantárselle a roupa da silla, cousas desas, preparádevos. O sea, é como unha película das boas de medo, Yo con lo de los nombres del cocido, caldo, caldiño, caldallo, caldaretallo, y esos nombres nunca había oído. No vídeo que teño do caldo gallego, o sea, do caldo, do cocido, explico un pouco todas as diferencias dos caldos que hai. Ademais, aquí, mirade, temos, o sea, os diferentes tipos de caldos que temos son para describir, o sea, ese caldo en ese momento. Non é o mismo un caldo que un caldiño, que un caldallo, que un caldaretallo, que un caldo do carallo, que un caldo prove, que unha papa lambersa, que un... Caldos hai, bueno, non sei en que libreto o teño, me caches na mar salada. Un día lle facer solo un vídeo explicando as diferentes etapas do caldo, pasando polo cocido todo, cales son as grandes diferencias. Se queredes explico volas agora aquí, pero un par de caldos, ou 3 ou 4, porque senón botaría casi media hora falando de caldos e cocidos de Galicia, Hoxe a mañán preguntoume tamén unha chavala aquí aínda hai unha señora que corta as eiradas dos bichos e mal de ollo. Ai, sí! En serio? Ai, que guai! Aquí onde é a Cris? Teño que ir aí, teño que ir falar con ela, gustaríame moitísimo. Donde facías teatro? Por todo Galicia. Nunca salimos de Galicia, pero cando traballín en teatro, pois xa farán, non sei, pero ao mellor xa fai uns 6 anos ou 7, ou non sei, porque a minha pandemia fixo así un kit-kat e me desapareceu todo. Pero traballaba por todo Galicia. Incluso houve temporadas que tiñamos moitísimos bolos, e tiñamos tantos bolos e tiñan que ir metidos en unha etapa de tempo, sabes? Tiñan que ir metidos entre noviembre e xaneiro, por exemplo, e non daba tempo, e facíamos bolos casi a diario, por todo Galicia. Teño recorrido, teño feito moitos kilómetros na furgoneta. Que medo.
aprendeu da miña bisaboa. O de facer o desconsuro, o de quitar o mal de ollo, queimar esas ervas, dar a volta indo por ao lado esquerdo, ir a un cruce, quitar o tancarallo, ou o tanquerallo, ou que se lle fai aos presos éibanse. E había que cortar unha cinta blanca, Dios mío, cunha tixeira mollada en agua bendita, esas cousas. Eu eso sei moito, eu desas cousas sei moito. Tiña que dedicarlle tamén, cando gane así algúns cartiños no canal e poda dedicarlle máis días, un día ha de ser para historias da nosa terra. Historias, lendas, cousas de bruxería, así, que aínda sei algunhas. Traballastes en algunha serie de televisión? Sí, pero máis ben como de extra, sabes? De paseanta. Traballín en Matria, non sei se viste desa película, unha peliculaza que está tendo un éxito tremendo polo mundo enteiro. Eu xa perdín a conta de en cantos países estivo, sigue estando agora, que a siguen estrenando e subtitulando en, eu non sei, pero máis de 50, eu non sei cantos países. Eu voulo dicir tamén, Dios mío. Matria. Recoméndola, claro, por suposto. O que pasa que eu fun gravar, era a irmán da protagonista, de Ramona, e o meu personaje era Teresa, sigue sendo, claro, está aí. A hora de montar, que isto ás veces pasa, a hora de montar a película, o personaje non encaixaba ben nos problemas que tiña Ramona na súa vida cotián, que xa bastante tiña, de mío, como para cargar cunha irmán como era o meu personaje, quitárono. O que pasa que sigo estando na película, pero véseme así de refilón, pero nos créditos o meu nombre sigue estando, non me busques Ana Chousa, busca Ana Domínguez, ou Ana Domínguez Chouza, estou aí. E depois, pois, traballei en Fariña, non me vai a acordar, no Hospital Real, HR chamábase tamén, que tamén era así como da época medieval, do hospital cando había a peste española ou a gripe española ou así, tamén era desa época, moi guai. Despois traballín en Marea Negra, en teatro. Agora algún día así na televisión, no quen anda aí, encantada de la vida, de la life. Vina en galego, moito me prestan esas cousiñas de emails tamén. Hola, non me saludas, Erica? Por favor, claro que sí que che saludo. A ver, Erica. Hola, Erica e todo o mundo, claro que che saludo. Como te llamas? En serio? En serio, Erica? Chámome Nusca Chousa, e teño un canal en YouTube que se chama Alma da Vella Chousa, así que xa estás tardando en ir a suscribirte. Bueno, a ver, outra cousa que me preguntaron esa mañán que eu quero comentar, aínda que eu penso que está no vídeo, pero non está de máis dixilo, preguntábame sobre o kéfir. Dicíame, Nusca, o kéfir podeselle botar mel? Porque supoño que estaría preguntando, e había moita xente. Esas historias molan, conta. Un día contareivolo. A luz da vela, ademais, para que flipedes un pouquinho. Vos tendelo que escoitar que a luz apagada. Tamén, saberedes que se empezan a mover cousas na casa. Hola a todos, perdón a todos, non pude llegar antes. Non sei se che perdonaremos, María José, porque ademais prometín a todo o mundo que íbamos a estar 1 hora. Vai 1 hora e 48 minutos. Así que, bueno, perdonamos-te pero daquela maneira, aínda está, mira, a miña taxa de aiquirindo vai por aquí. A manzanilla xa está templadiña. Non está fría, pero está templadiña. Hoy chego tardísimo. Non chegas, Sonia, chegas a tempo. Estábamos falando de historias de medo, de historias da Santa Compaña, de mal de ollo, historias de difuntos, de almas en pena, historias de que algún día contaremos, eu máis miña nai. Oite, en que país vivís?
Vivo en España, en una esquinita de España que se llama Galicia. Así que encantada de saludarte, Marina. ¿Desde dónde nos ves tú, Marina? ¿Desde dónde? ¿Desde qué país? Eh, Pois, Sonia. Gracias, de nada, Marina. Un placer. Tengo un canal en YouTube, tienes que ir a suscribirte, que se llama Alma da Bella Chousa. Así que, en Argentina. ¡Ah, qué guay! Encantada. ¿Y me entiendes bien, Marina? Me entiendes bien? O sea, ahora sí, porque estoy hablando en castellano, pero si falo en gallego, que é o idioma meu, da esquiniña de España, de onde vivo, falo gallego. Entón, este sería o meu idioma. E así entenderíasme. Mi madre me contó que cuando estaba embarazada de una de mis hermanos, chan, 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 segundo capítulo, Rosy, por favor. Yo te amo. Ah, en serio? Isto é amor, así, isto é un flechazo, Erika? Bueno, o que iba a contarvos sobre o kéfir, que me preguntou esta persona se ao kéfir se lle pode botar mel. Poder, pódese. Se non sabedes o que é o kéfir, teria que explicar moito para atrás, e teño vídeos explicando o que é. Pero o kéfir, para facer un resumen, é un probiótico. Un probiótico significa que son bacterias e hongos vivos que son beneficiosos para a nosa salud, que os temos de forma natural no noso intestino, que os necesitamos para axudarnos a facer a digestión, que os necesitamos para que a flora intestinal sea perfecta, para que a nosa salud, eso todo repercute na nosa salud, e que a nosa salud sea boa. Para que a nosa salud sea boa hai que empezar por un bo intestino, o sea, que o intestino estea en plenas condicións. Para iso hai que tomar probióticos, ou axudarlle. Que non é o mesmo que prebiótico, porque prebiótico sería algo que está morto, non está vivo. Un prebiótico sería como o alimento dos probióticos, que normalmente está en forma de fibra vegetal, non? O sea, vegetales con fibra. Preguntábame se lle podía botar mel ao kéfir. Entón, vamos a analizar. O kéfir é un probiótico. O probiótico son cousiñas vivas que necesitamos no noso organismo. Para iso o tomamos, non? Para estar mellor de salud, e queremos que os fermentos cheguen vivos ao noso organismo. Se lle botamos mel, o que estamos facendo é matar a maioría deses seres que queremos tragar vivos, porque o mel é un antibiótico natural, é un dos antibióticos naturales. E como antibiótico, o seu traballo é, o seu traballo non, pero o que fai é matar bacterias, combáteas. Un antibiótico combate bacterias e virus. Entón, virus non, bacterias. Entón, se a un probiótico lle metemos un antibiótico, o sea, que se a un kéfir lle metemos mel, estamos facendo, podémoslo facer, que non deixa de ser un alimento bo, quero dicir, ti vas a comer igualmente, vai a ter as proteínas, as vitaminas e os minerales que vai a ter o alimento en sí, que é o kéfir e tal. O que lle faltan son as bacterias vivas que queremos que nos cheguen vivas ao intestino, para ter o intestino ben. Entón, queres endulzar o kéfir porque se che fai moi agrio? Queres que teña unha consistencia máis agradable para o teu paladar, porque non che gustan as cousas tan agrias ou ácidas? Hai outro tipo de meles, tes recursos. Podes usar sirope de agave, sirope de arce, meles de caña de azúcar, meles... Hai outro tipo de cousas parecidas a mel, que non é mel de abella, que podes usar para endulzar o kéfir, se é iso precisamente o que queres. Se non queres botarlle, por exemplo, un azucre, pero tamén podes botarlle, endulzar con algún tipo de melasa, que hai moitísimos tipos de melasas tamén, e moitos son provenientes de frutas. Podes facer unha melasa, por exemplo, con masán, que é o brillo por excelencia do 90% dos pasteles faise con melasa de masán, golden, bueno, casi sempre. Entón, podes endulzar o kéfir con outras cousas, e se o que queres é a consistencia do mel, que non sea mel de abellas.
que hai outro tipo de meles que non son mel propiamente dita, porque xa sei que me vai a saltar moita xente dicindo iso non é mel, xa sei que non é, pero a consistencia dun sirope de agave, por exemplo, ou de unha melaza de fruta, é moi parecido á consistencia da mel. E se esta persoa o que busca é a consistencia, e endulzar, pode conseguilo de outra maneira sin facerlle daño ao kéfir, sabes? Que non está mal botarlle mel ao kéfir, pero mellor non, porque estaríamos facendo algo bo e algo malo, e ao final... Yo ya estoy suscrita, moi bien. Me mandas un saludo, Marina. Te mando un beso. Marina, gracias por estar ahí al otro lado del mundo. No sé si se puede llegar a estar más lejos desde donde estoy yo a donde estás tú. Así que, beso. Coñeces o caviar cítrico? Sí, conoso. E máis, sei que o hai en naranxa e en limón, hai os dous formatos. Estuve case a punto de compralo, porque a persona que me vende normalmente así plantas e tal, dixo, Nusca, teño unha novedade para ti que che vai a gustar e tal. E só oíre falar del, pero non tuvera a oportunidade como de probalo, non? De dicir tal, bueno. E resulta que os frutaliños que tiña ali a vender xa tiñan aquelas fruta, non? E dixo eu, joder, eu xa sei que é unha puñeta, pero non me cortarías un para ver? Ah, sí, muller, pois a ver, se deixar o frutal sin a fruta tamén jódeme un montón, pero comprar, é que non sei, é que sabe. E abreume un, e proveino, e non me fixo nin tilín nin tilón. O sea, prefiero comer un limón a bocados, un pomelo, unha mandarina, unha naranxa, e non teño tanto sitio na horta como para plantar unha cousa que non me agrade moito. Quero dicir, prefiero un concuá, que o como con máis agrado, que de momento non teño moito sitio así para poñer cousas solo por adornar, sabes? Por dicir, teño caviar cítrico. Non me entusiasma moitísimo. Contéstame ya, dime Erika, Dios mío, espera. Erika, no sé que yo te amo, te invito a mi casa. Muchas gracias, pero cada uno en la suya creo que está bien. A ver, que máis teño aquí? Outra cousa que xurdeu moitísimo tamén, moitísimo non, pero bastante xente que incrédula porque eu teño tantas cousas plantadas na horta. A ver se pensan que vou á horta de non sei quen para facer os vídeos. A miña horta é a miña, é na única que os gravo. E volvo a dicir, non planto cousas para facer os vídeos. Fago os vídeos de paso que planto as cousas que quero plantar. Sabes? Non é que a consecuencia sexa facer os vídeos, non. Eu planto o que quero e si eso enséñovolo. Pero moitísima xente incrédula que non se pode plantar no inverno lechugas e ter... Dios mío, pero si xa se enseñín no vídeo, si se ve perfectamente que son lechugas vellas, que non son lechugas que fora a comprar ao mercadillo e que as pousara ali, si se ve que son lechugas vellas, que como vos dixen, que teñen voulle quitando as follas de arredor para non quitalas. Bueno, tamén teño lechugas novas e o outro día sementinas, o sea que tal. Pero dixíame non un home o outro día, eu tamén teño bancal e o meu está encharcado. Non terás ben feito. Quero dicir, si vos propoñedes poder plantar na vosa horta no inverno, sempre cando non faga neve, quero dicir, a ver, todo ten matices, porque a miña horta non é o mesmo ao mellor que a horta da persona que ten a 3 quilómetros da miña. Non é o mesmo clima, aínda que esteamos vivindo tan cerca, non é o mesmo clima. Por qué? Porque a miña horta ten unhas características físicas arredor que non vai a ter a horta do meu veciño, que vive a 3 quilómetros, porque eu, a mellor, teño aquí a este lado uns árboles que non son meus, por exemplo, que me amparan dun vento, e ali o vento aquel, pois non hai quen o ampare, ou un muro dunha horta ou algo así, que
e cambia o tipo de vento, e se non che ven a chuvia igual tampouco, non bate con tanta forza, non, sabes? Entón, cada horta ten as súas características. E máis, eu teño zonas da miña horta que se vou agora cas botas, entérrome case esta rodilla, Teño zonas da horta que sei que non podo ir, o sea, que esa zona solo é para plantar patacas e millo, no verán. Que no inverno é que non se pode ir aí porque se enfanca. Acumula agua dunha maneira e aí queda. Pero os bancales, se vos propoñedes, por exemplo, e con isto teremos que rematar, porque levamos xa 2 horas, é iso que vos dixen que iba a ser 1 hora sola. Pero, bueno, se vos propoñedes plantar cousas no inverno, tendes que preparar a horta para que soporte a agua no inverno. Quero dicir, moita xente dime, que suerte tes, que esa terra que tes aí, suerte non, porque suerte podela ter o primeiro ano, ou o primeiro e o segundo ano, pero se ti non preparas a terra e a adecuas a pos adecuada para a climatología que tes na túa horta, non é que ten o veciño, que tes na túa horta, se non aclimatas, non che vai ir ben, é que é imposible. A xente é moi incrédula e mal pensada. Bueno, é igual, cada un que pensa o que queira. Por exemplo, este home que me dicía, pero ti non podes ter esas lechugas, que eu vivo cerca chamalle a 7 kilómetros, cerca pero é imposible que teñas, home, imposible non, e dime, ti tápalos, ti tes un toldo ou o que sea, e depois para os vídeos sacas o toldo, ou ti telos que ter tapado, é imposible que teñas esa verdura e esas lechugas. E jolleu, mira, eu tampouco teño interés ningún en convencerche, nin poñerche na idea de que non é así. Non vou ganar nada, a discutir contigo para nada. E se ti pensas que eu fago paripé para montar o vídeo, pois, logo, pois creo, eu que sei, pois menudo traballo. Eu non teño nada zapado, nada, cero patatero. E dixo eu, pero ti tes bancales? Si, están encharcados de agua. Dixo eu, ao mellor teste que plantar que os fixestes mal. Non, é preguntarlle ao mellor a quen sabe. Non é quen sabe porque eu sepa máis que el, senón a quen sabe porque o que fixo funciona mellor que o que funciona, que che funciona a ti o teu. Entón, intenten axudarlle. Pero poslle por abaixo, teslle placa por abaixo, que ao mellor fixo os estancos e fixo unha bañeira. Non, que eu teño furados e tal. E eu, bueno, pois ao mellor é que a terra que tes é moi pechada e iso fai como unha bañeira. E máis, podeche romper o bancal e irche todo a tomar por saco, quero dicir, se o bancal é alto e se enche de agua, algo non está ben feito. E díxome, non sei que, pode ser a terra, claro que pode ser a terra. A terra, eu non teño suerte de ter unha terra que me drene ben. A suerte foi traballala moitísimo e ver de que me coxeaba, en que fallaba, para que, pois, todos os problemas que tuve fonos atallando. E ti, se tes unha terra que é tan compacta que aínda estando en bancal, se che compacta moitísimo, porque a miña terra pode acabar cas mans, tens que botar algún tipo de sustrato que a faga holgada, que a faga que drene. E se non encontras un sustrato axeitado para lle botar, que ao mezclala, que che siga compactando, botalle area. Compra area de canteira ou compra area e mezclalle area, por exemplo, porque a area vai a evitar que a terra compacte. Ti, se tes unha terra que pecha moito e lle mezclas a mitad area e a mitad terra, esa terra xa vai a estar sempre suelta, sabes? Porque a area tarda moito en desfacerse. A ver, non che digo que vayas a area á playa, porque está prohibido, é porque che poden meter unha multa, nin ao río. Pero, bueno, se ao mellor, ti imagínate, na túa zona, hai sitios que a xente drena o seu propio río porque o coidan, non? Bueno, pois esa área de río tamén che vale, por exemplo, para descompactar a terra dos bancales. E depois outra cousa, ti tes que saber se a planta que estás plantando necesita un terreno máis ácido ou menos ácido, que non todas as plantas queren un mismo tipo de terreno, de acidez no terreno. Entón,
tens que mirar como falo os bancales, non é de calquera xeito, sabes? Eu teño os altos, pero tens que poñer un drenaje debaixo. Iso é como facer calquera outra cousa, se non fase un charco, faz un estanque. E un estanque non vale, claro, pero non me digas é imposible que eu o que vos enseñen que é mentira. Plantéate que ao mellor o que fixestes ti non está ben feito e deixate asesorar por quen polo menos o fai mellor que ti, non? É así. Pregúntame, María Ester, Nusca, unha pregunta, quanto miden tus bancales? Mira, de largo deben de medir sobre 5 metros de largo, e de ancho 1 metro ou 1 metro e pouco, dentro, o que é o interior de dentro. E de alto, depende, porque fixen bancales máis baixos, que me dan pola rodilla a min máis ou menos, non? Imagínate. E eses bancales baixos son para plantar cousas que son altas. Por exemplo, tomates, xudías de mata alta, cousas que vayan a medrar moito, porque senón depois teño que coller unha escaleira para coller o produto, máis para coidalo, para emparralo, para entutoralo, non? Entón, teño bancales baixos para plantar cousas de mata moi alta, e depois teño os bancales altos, que algúns case me chegan á incua, á cadera, máis ou menos, ou así, para traballar cousas que son máis baixas. Pois todo tipo de repolos, berenjenas, algúns pimentos, lechugas, as fresas, e así. Para estar cómoda e máis... Tamén me dixía esta semana, o comentario por aí no vídeo, que dixía que o dos bancales que lle parecía de xente que non sabe traballar. Faz moi ben, eu tamén só os fago para aparentar, faz moi ben non facelos. Os bancales eu teños preparados para plantar. Hai cousas que necesitan máis acidez, non? Moitísimas cousas que necesitan a terra como máis ácida, outras plantas que lle dan un pouco igual como se o terreno, porque soportan un margen máis amplio de acidez, e outras que necesitan un terreno máis neutro. Entón, hai sitios dos bancales que os teño, pois, con moitísimo máis drenaje. Por exemplo, hai un cacho do bancal que o teño incluso con gravilla, mesclín de gravilla, porque necesito que os espárragos non estean en terra. Os espárragos necesitan terreno algado e que, por moito que lle chova, que non lle quede agua ali estanca. Entón, hai cachos do bancal que teño para os espárragos, aproveito porque tamén queren terreno ácido e planto tamén aí as fresas arredor, que as fresas queren un terreno ácido, e despois hai sitios dos bancales que os teño máis neutros, é así, o sea, o bancal talo que ir adecuando, non é que teña eu suerte por ter unha boa terra. A suerte hai que traballar tamén, A suerte non ven sola, pero en ningún aspecto da vida, Que suerte tuvo na vida, que agora é abogado. Hostias, tuvo que estudiar, non? E ao mellor, mentres nós íbamos á playa, esa persona quedaba a estudiar para facer os exámenes, e para facer as oposicións, e para facer... A suerte sempre ven da man do traballo, de cada quen. A ver, vives en unha zona privilegiada, aquí hai muchas heladas, non cabe esperar ese huerto. Claro, Sonia, pero tamén é o que dixía antes, as heladas tamén lle benefician moito, moito ao terreno. Ao mellor non tendes a suerte, vamos a poñer así un pouco entre comillas, que temos os que non temos heladas, que podemos ter unha horta de inverno. Pero vos, na primavera, esa terra está moito máis sana que a nosa, porque hai miles de bichos indeseables de distintos tamaños, quero dicir, poden ser hasta fungos, que como non lle fixo suficientemente frío, non morreron, e témolos aí, e témolos que tratar, e temos que vacunar a terra para poder seguir plantando, o sea, ten os seus beneficios, pero non todo son ventajas, todo non son ventajas. O hielo cura a terra, sana, e fai que a terra sea moito máis fértil na primavera.
Así que o yin e o yang, dentro do malo sempre hai algo bo e dentro do bo sempre hai algo malo. Muchas gracias, es que quiero hacer alguno y quería tener una idea. Mira, María Esther, supoño que te refieres aos bancales. Teño en tareas pendientes, a xente que está aquí sabe perfectamente que teño en tareas pendientes. A ver se me conseguides outros 9.000 suscriptores esta semana. Porque se cada unha de vós me consigue un suscriptor ou suscriptora máis, en vez de 9.000 xa pasamos a das 8.000. E aí xa podemos empezar a falar de que podo dedicarle un día máis a facer máis vídeos. Pero teño en tareas pendientes, María Esther, facer un símil, como se fora un teatro, de como fixen eu os meus bancales para enseñarvos como facelos ben, porque unha vez que te pos a facer unha obra, sabes, eu botei moitos anos traballando no chan, toda a miña vida desde que nasín, eu nasín na horta, miña nai levábame nun cesto para a horta para poder ela seguir traballando. Cando eu era pequeniña e aprendín xa a distinguir as ervas malas das lechugas e dos repolos, eu xa estaba na horta a arrancar ervas. Quero dicir, o sea, traballín moito a terra, íbaseme a pinza, traballín moito na terra. Teume aquí un bicho. Pois, eso, que non sei que quería dicir. A veces vaisme así a pinza por poñerme a falar de outras cousas diferentes. María Esther, a ver. Alguna quería tener... Que teño en tareas pendientes facer un bancal como se fora de mentira, para enseñarvos como facelo. Claro, eso, traballei moito na terra, traballín en bancales feitos á medida, así como puden, sabes, iba poñendo ramas de cando podaba os árboles e todo, iba facendo os bancales. Eu vin que os bancales son moi productivos e a min producíame moito placer ver como traballaba os bancales, gustábame moitísimo. Entón decidín facelos de obra. Claro, algún erro cometín, porque non había ninguén que me dixera, mira, isto fai así, así. Porque a min os bancales eses de resillón feitos así, de unha cuarta do chan, paixo eu non gasto cartos só, sigo traballando na terra. Quero dicir, eu cando fixen os meus bancales de obra, quería os facer cómodos, ben, e tiña moitas ideas aquí metidas na cabeza, entón, claro, algún erro cometín, pero xa vos lo podo dicir a vos para que o fagades mellor do que os fixen eu, incluso. Sobre todo mirar a posición de por onde sale o sol e por onde se pon o sol para a posición dos bancales, pero iso aí vos lo de explicar en un vídeo, prometo que o teño que facer. Esta semana teño que facer o vídeo da parroeira, porque agora non anda por aquí a... como se chama? Se me acordo. Que sempre me pide a parroeira, pero hoxe pediron outra vez unha muller que vivía fora, non sei, en Cuba, creo, e me dicía que súa nai, creo, que lle facía unha especie de torta con tousiño e con, si sabía como se chamaba e tal, parroeira. Entón, esta semana, a ver se podo facervos dous vídeos, un da parroeira e outro dos esquejes, porque tamén hai nos que facer, mas eu quero facelos xa agora. O seguinte, a ver se vai do bancal. Agora no inverno nin que se vai a poñer a facer unha obra, pero para a primavera, se queredes facer bancales, ide xuntando xa nun peto para poder comprar despois o cemento, a area, os bloques. Eu xa vos explico como se fai. Dime, Mari Carmen. Ai, espera que escapou. Dime, Mari Carmen, Nusca, eu poño a horta e os bloques e ti faz o vídeo aquí de como se fai. Moi ben, vistedes que avispada está a xente? Home, por favor, claro que sí, María del Carmen Salés Sánchez. E de onde eres? Dixo eu para ver se me compensa, non sabes? Porque me tens que dar de comer, vou cheche unha cousa. Eu como moito, casi é mellor facerme un traxe que é invitarme a comer, pero bueno, ti avísame, dime de onde eres, a ver, que ao mellor hasta me presta ir a facer o vídeo do bancal á túa horta. Eu esta semana xa obliguei a 2 a suscribirse. Home, obligar tampouco, pero fixestes ben. Non foron difíciles de convencer, pero se foran,
iba a ser igual. O sea, o teu fillo, o teu, non sei, compañeiro, ou así. Son de Queiruja. Eres de Queiruja? Non sei eu, eh? A ver, si convences a Rogelio que che trae unha caldeirada de sentolas, que a mí non me gustan as sentolas, ten que ser boi de ría. E a ría de Noia tamén ten bois. Así que un boi e depois un churrasco. E ao mellor pénsamo, dir. Eh, moi ben, di que sí. Estaría moi ben un vídeo así, María Ester. Non sei se se refiere María Ester ao vídeo do bancal, pero sí que o vou facer. Teño que facelo porque sodes moitísima xente que me dicides que o necesitades saber. Ola, tes que poñer recetas con chayotes. E tamén é verdade, Mari. Madre mía, mira que tes que facer un vídeo sobre que tipo de terra que necesita cada especie. Que eu eso non o sabía dos espárragos. Buf, pois tamén o terei que poñer en tareas pendientes. En vídeos pendientes. Espera. Sí. Que teño unha lista de vídeos pendientes de facer. E agora non vou encontrar, claro. Fago 50 listas e despois non encontro ninguna. Ai, Dios mío. A ver. Refráns tamén teño moitísimos anotados, tamén me gustaría un día facer así de refráns e así. Bueno, pois nada, non encontrei nesa lista, así que, pero poñerei na lista de tareas pendientes, facer un vídeo, como di Maribel, máis ou menos, a ver, que non me vou ir a todas as especies do mundo, é máis con sentido común, que eu non teño unha máquina de medir a acidez da terra. Hai un experimento caseiro que se pode facer, que, bueno, con agua oxigenada e así, para mirar a acidez da terra, pero saubes, porque ti, por exemplo, cando plantes o que sexa, non? Fresas, por exemplo, ao principio, cando tes os bancales cheos, máis ou menos a terra vai a ser toda igual, pero ti, por exemplo, vas a abonar diferente esta, que aquel bancal, que aquel... E pouco a pouco van a ser diferentes terras, non? Porque as vas a abonar diferente, porque neste momento plantaste aquí repolos e o que tiñas para abonar, pois, era só ceniza do fogón e borra de café, por exemplo, non? E neste outro, resulta que che deron, non sei, merda de cabalo ou así, e botaste... Vai a ser diferente. Entón, ti plantas, por exemplo, fresas. E resulta que te das conta, porque hai que observar moitísimo na horta, hai que estar seguido pendente de como van as cousas e por que foron así. Entón, ti plantas as fresas e plantalas todas o mesmo día e son todas fillas da mesma nai. Pero resulta que as que plantastes naquel bancal dali son o triple de grandes e de produtivas que estas daqui, que só botan follas, pero non botan fresas. Pois non é que haxa un problema na terra, hai un problema de fertilización. Ten demasiado potasio, ten demasiado fósforo. E outro vídeo tamén que hei de facer para vos enseñar é, por exemplo, que necesita as plantas, como norma general, xa vos digo que todo o que se diga é como orientativo, non? Para teres máis ou menos unha idea. Pero, bueno, irse ao análisis completo de cada planta, deixo ao nivel dos biólogos, porque non é a finalidade do meu canal. Pero, para ter unha noción de cal é o nutriente que lle falta a unha planta cando está medrando, é diferente a cando está enraizando, é diferente a cando está botando flores, é diferente a cando xa ten os frutos e os quere madurar. Esos son diferentes e non se pode botar sempre de todo, porque nitrógeno, por exemplo, non? Pois dixeronme que lle facía falta nitrógeno é das plantas, vai de ir ben, pois vou botar nitrógeno.
E vamos a ver, e botaste nitrógeno ás xudías, cando xa estaban as xudías medradas. E que consigues? Que as xudías teñan unhas follas bonitísimas, verde oscuro, chulísimas, e que esa é a súa misión na vida. Como lle botastes nitrógeno, as xudías o que van a facer é follas bonitísimas, pero ti non comes follas. Entón non podes aportarlle nitrógeno a unha planta que queres que bote flores, porque as flores derivan en frutos. Entón a unha xudía que xa está grande, aportaslle unha cantidad extra de nitrógeno e non che vai botar flores. Vas a quedar sin xudías. Iso sí, vas a ter unhas xudías con unhas follas grandísimas, pero non é o caso. Para que queremos logo o nitrógeno? Botarlle as lechugas. Que é o que comes da lechuga? A flor cando grele? Non, queres que as follas da lechuga sean grandes, que medren de contado e que sean verdes, que teñan boa clorofila e todo. Pois aí é onde se lle bota, sabes? Entón, depende da etapa de crecemento de cada planta e que é o que queremos de cada planta, temos que aportar un nutriente ou outro. Macronutrientes. As plantas comen, mi madre, 2 horas e media. As 2 horas e media ímonos, porque van 2 horas e 20 minutos. E xa deixamos aquí. Porque, máis que nada, porque vos podedes ir facer pis e tendes gana, dades a pausa ou levades o teléfono para o cuarto de baño, que non pasa nada, pero eu non. Eu se me vou quedades aquí solas. E non fala ninguén. Entón, iso, 10 minutos. En 10 minutos deixamos ao directo. As plantas necesitan, digamos, como separados 2 tipos de nutrientes. Uns chámanse macronutrientes e outros micronutrientes. Micro non é porque sean máis pequenos, é porque os necesitan en menor cantidad. Pois, por exemplo, o calcio. Pásanos o mismo a nós, Tamén hai cousas que necesitamos en moita máis cantidad e outras cousas que necesitamos en moi pouquiña cantidad. Pero, se nos falta esa moi pouquiña cantidad dese nutriente, padecemos algunha enfermedad. Ou tal. O sea, fainos falta todo, pero na cantidad que o necesita o corpo. Entón, as plantas pasa o mesmo. Os macronutrientes chámanse macro porque son os que máis van a consumir ao largo da vida da planta. Os que máis necesitan, os que non poden estar sin eles. Nitrógeno, potasio, fósforo, bueno, e podemos meter o calcio según depende cando están medrando as plantas e tal. E os micronutrientes, pois, son todos os demais. Todos. Son unha lista interminable. Interminable non, pero, bueno. Farei un vídeo explicándovos para que é cada un dos macronutrientes, pensando que os micronutrientes já están presentes na terra, con que teña humedade a terra. O sea, unha planta, ás veces, ti tes un terreno e diste, pois teño que fertilizalo ou abonalo, que non é o mismo, teño que fertilizalo porque non van arriba as cousas e tal. E ao mellor, o único que lle falta ao terreno é humedade, porque unha planta, que as súas raíces, vai a absorber nutrientes se hai humedade, se hai agua no chan. Por iso é tan importante regar, porque se non hai humedade, a planta non é capaz a absorber os nutrientes, é que é imposible. O 100% das reaccións químicas que ocurren no universo, en todo, non digo nas plantas, en nós, no noso corpo, en todo, levan agua, H2O, humedade, porque senón non hai reacción química sin agua. Entón, ao mellor o que lle falta ao teu terreno é humedade. Pero os macronutrientes, que son os que temos que aportarlle, porque as plantas agotan un terreno. Non todas as plantas de todos os nutrientes, pero hai plantas que, por exemplo, consumen potasio e resulta que despois, por iso din que é bo rotar as cousas que plantes, porque se plantas sempre repolos en este mesmo sitio, vai a ter carencias. Entón, hai que estar fertilizando seguido. Entón, se rotamos o estilo de cousas que plantemos, onde plantastes puerros non plantes allos, e onde plantastes puerros e allos, pois non plantes cebolas, porque
queren os mesmos nutrientes e esa terra está desgastada, Dios mío. Onde plantaste cebolas, agora planta repolos, por exemplo, ou planta os tomates, que lle vai ir ben. Ti despois de allos ou cebolas plantas tomates, e esa terra, máis haina que fertilizar, claro que sí, pero está mellor preparada para tomates que para volver a plantar cebolas, sabes? Entón, a rotación é importante. Os nutrientes na súa época exacta de crecimento da planta son moi importantes. Rotar, bueno, voume repetir o mismo porque se tendes algunha pregunta así para como reflexión final ou así, facedema chegar agora. Ai, que aquí hai mensajes, Dios mío. Dios mío, tiño como pausado. Mi madre. Bueno, sinto moitísimo. Mi madre, que mogollón de mensajes, Jesús. É imposible, Vale, moitas gracias por nos dedicar este tempo de aprendizaje, un placer escoitarte moitísimo. O placer é meu que esteades aí. O sea, 89 personas, 89, 90, tal dei mosca. O protagonista tamén ven a despedirse de vos, cajo no cono. Xo dicía mi madre que hai que rotar as plantas para que sufran menos. Non é para que sufran menos, senón é para que se dean ben, porque senón non se van a dar. 2 horas moi provechosas, alégrome moitísimo. Hai que ir indo. Aí está, moi ben! Ana, pois antes, a miña taxa, que é personalizada, Nusca, sabedes, chámase Hai que ir indo. Hai que ir indo, que hai que ir marchando, que esta xente quererá ir tamén para dormir, sabes? Entón, hai que ir indo. Grasiñas por nos aprender tanto, de nada. Eso es. Besos. Pois nada, bicos, amoreas, vémonos máis por aí no meu canal, nos vídeos, teño un montón de proxectos para poñer no meu canal, sabedes? Non só o da horta, senón todo o que envolve as nosas tradicións. Gustaríame moitísimo que o meu canal fose unha fonte de inspiración para moita máis xente, como recordatorio para outra moita que eu sei que moitas persoas maiores que estades aí do outro lado acordanvos cousas por llas oír a miña nai, porque mo dicides. Mi má, non que me di a xenta ás veces, puxiña a miña nai o que dixo a túa e sabía o de memoria, sabes? Iso refrescar a memoria, iso non olvidarse nunca de quenes somos e de onde vimos, das nosas costumbres, das costumbres que tiñan os nosos antepasados. Esa é a miña finalidade. Eses contos de medo que pasaron de verdad. Esas historias da Santa Compaña, de almas en pena, de almas que non se poden marchar para outro lado porque ya hai que facer, quedarlle cousas pendientes. Todo eso son cousas para o meu canal. Pero bueno, será noutra ocasión. Nesta, agradezo-vos moitísimo que estivesedes aí, que sigades estando aí. O sea, menuda despedida máis larga, que estáxeme facendo empalagosa a min, e seguides estando aí, joder, isto sí que é de agradecer. Vos sí que tendes mérito, estar aí durante 2 horas e media, Dios mío. Xa me van a dicir os da casa, podemos entrar á cociña? E eu, tal. Gracias, bicos, boa noite, hasta o próximo directo. Nada, vémonos por aí ou pola calle tamén, ou por aquí, nas redes sociales, que ben usadas son o millor do mundo, porque senón sería imposible conectar con todas vos desde o outro lado do mundo, tantas que sondes, que mando un abrazo especial porque para mí todo o mundo é importante, pero saber que hai xente do outro lado do mundo ou de outros países que non entenden o gallego, pero a pesar de todo máis ou menos van collendo, e que están aí, que estades aí, merecedes un abrazo moi especial. Así que vamos a dar unha aperta moi especial para esa xente que son desde fora de Galicia e de España. Outro tamén moi especial para todas en general. Bicos, coidádevos, portádevos ben e, como digo sempre, sede moi felices. A ver...